Moi boa tarde a todos e a todos. Imos dar comezo este pleno ordinario de 2 de maio de 2024 do Concello de Fene con 8 asuntos na orde do día. Entre eles unha moción urxente que no punto 7 que presentaremos a maiores. Entón, tamén disculpar a asistencia hoxe da interventora que por motivos persoais non podía quedarse ao pleno. No punto primeiro, a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria de 4 de abril de 2024. Non sei se hai alguna intervención. Pasamos ao punto número 2, dación de conta das resolucións da Alcaldía dende o número 353/2024 a 492/2024. Punto número 3, dación de conta do período medio de pago e morosidade correspondente ao primeiro trimestre do exercicio 24, expediente 224/G006/000119. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Boa tarde a todas e a todas. Como xa comentei na comisión e puderon comprobar na documentación, como se dicen que se achegou, o período medio de pago deste primeiro trimestre foi de 53,65 días. Contamos que no segundo semestre esta situación se regularice despois de afrontar o extrajudicial que aprobamos en marzo. Nada máis. Partido Popular. Moi boas tardes. Mira, en relación co período medio de pago é que pouco ou nada temos que decir, porque máis do mesmo. Son 53 días, casi o doble do que establece a normativa. E a verdade é que non é esta a primeira vez que nos atopamos en un período corto de tempo con este. Ustedes non dan collido as rendas deste Concello, xa en todos os ámbitos, pero no económico é que é unha auténtica desfachatez. Trimestre tras trimestre, salvo en algunha ocasión, nos veñen ustedes con un período medio de pago que é escandaloso. E xa non solamente no que levamos de legislatura, porque podemos contar que a legislatura empezou no mes de xuño, pero que vostedes estaban antes. É base de toda a súa xestión. E as intervencións da concelleira, con moi boas palabras, sempre son: esperemos que no próximo trimestre susanemos este problema, pero que así levamos anos. E non vemos, sinceramente, porque por parte deste goberno tampouco, ni se poñen solucións, ni se nos propoñen solucións tampouco para remediar isto. Non hai absolutamente ningunha opción. Como se vai cumplir un período medio de pago que acabamos de asumir casi 2 millóns de euros con cargo a este orzamento pendentes do ano 2023? É que isto, non sei, creo que se lles foi totalmente ás manos, a incapacidade de xestión é absoluta, o gasto está totalmente descontrolado, algo inaudito e sin verse desde casi que eu recorde, e xa levo aquí bastantes anos. E isto, desgraciadamente, aínda que se falen de números e hai cartos para pagar, de momento, vai en perxuízo de todos os veciños e as veciñas, a súa mala xestión. E o que vemos é máis do mesmo, sin ninguna alternativa. Gracias. Partido Socialista. Ben, a verdade é que o Grupo Municipal Socialista, logo de ver o período medio de pago do cuarto trimestre, pois a verdade é que tiñamos esperanzas que este primeiro trimestre non fora tan exagerado. 53 días nos parecen demasiados. Pero, aínda da preocupación de que os provedores poden estar esperando polo pago das facturas, o que máis nos preocupa é o volumen. É dicir, no informe da Tesoreira aparece que no primeiro trimestre había un total de operacións pendentes de 1.482, nos parecen excesivas. E o importe de 1.606.000 tamén. Pero xa o máis grave que vimos neste informe
é que o importe das facturas pendentes de pago ao final do primeiro trimestre eran por un importe de 2.622.000 euros. Non o digo eu, o digo o informe da Tesoreira. Dos cales 1 millón de euros estaban dentro do período legal de pago a fin do primeiro trimestre, pero 1.606.000 estaban fora do período de pago. Parecen-nos cantidades moi abultadas para un orzamento de 12.185.000 euros aproximadamente que ven do ano 2022 que está prorrogado. Pero, bueno, eu quería facer unha especial mención a este informe da Tesoreira. Lamento que non este aquí ela, porque me gustaría que o escuitara. Non sei que dicen ustedes. Non ven nunca, non, pero como faltaba a interventora, pensei que a mellor sustituir, non sei. Ben, a ver, o Grupo Municipal Socialista considera unha falta de respeto que a mellor non é intencionada, espero que non sexa intencionada, queremos pensar que non é intencionada, unha falta de respeto cara a un traballador deste Concello. E dicimos isto porque no informe de Tesorería cando verte distintas justificacións para justificar a lentitude no seu traballo na tramitación dos expedientes, unha destas justificacións é sobre o cese do técnico de xestión financiera e recaudación, que din que con data 11 de xaneiro este traballador foi cesado, pero, e aquí é onde incidimos, fala sobre un administrativo deste Concello. E cita o nome e apelidos que eu vou evitar citar. E aí é onde pensamos que non se debería citar ni nome ni apelidos dese traballador. Din nese informe que está asignado temporalmente á unidade de tesorería para desenvolver as tarefas do posto de administrativo de dita unidade, por un escrito da alcaldía do 2 de xaneiro de 2024. E manifesta a tesoreira por escrito, en este escrito, que este traballador por escrito lle manifestou diante dela que carecía da preparación axeitada para desenvolver as tarefas de liquidación do imposto sobre o incremento de valor dos terreos de natureza urbana e da confección do padrón de tasas de servicios de axuda a domicilio. Cuestión, fai paréntesis, que tamén manifestou verbalmente ante outra administrativa deste servicio, debido á súa falta de capacitación técnica. E incluso manifestou o retraso na aprendizaxe e desenvolvemento das tarefas, etc. A ver, si para justificar a lentitude de tesorería temos que poñer aos pés dos cabalos con nome e apelidos a un traballador deste Concello, este grupo municipal considera que non debe de ser así. E queremos pensar que foi un desliz. Podemos justificar de mil maneiras, pero o nome e apelidos do traballador non pode aparecer nese informe. O que sí tamén lle dicimos ao señor alcalde é que hai un informe do Colexio Oficial Territorial de Secretarios, Interventores e Tesoreiros da Administración Local da provincia da Coruña e Pontevedra, no que falan de que, máis ou menos, que sería necesario que se actualizase esa unidade coa incorporación desa vacante canto antes mellor do técnico. Entonces, este grupo lle encarece coa maior axilidade que vostede intente poñer solución a este problema. Moi ben, moitas gracias. Únicamente eu, agora paso a palabra, comentar que, bueno, é unha parte importante da súa intervención, tamén estamos de acordo, pero de momento os informes os fan os habilitados que nos fan o goberno. Entón, pouco podemos facer en eso. Non sei se Grupo Mixto Esquerda Unida, nada, Benega, nada. Concelleira, se quere contestar algo. Bueno, sí, como datos xa o portavoz do Partido Socialista xa comentou algúns datos en canto aos pagos se realizaron no primeiro trimestre, que sí que foi de 1.025.000 euros aproximadamente. Sí que hai unha situación que é o extrajudicial que temos que afrontar. Estamos poñendo todo da nosa parte para solucionar esta situación.
tanto de reducción de gastos como de aumento de ingresos, como xa vos trasladou o señor alcalde na Xunta de Voceiros. Non sei se hai alguna intervención máis. O señor alcalde nos trasladou unha problemática, pero que non ten nada que ver co control de gastos e de ingresos. No control de gastos non nos trasladou absolutamente nada. Bueno, eu fago mención a isto porque vostede di, xa que nos deu traslado, do control de gastos non nos deu traslado de nada. Pero esa tampouco era o cometido da Xunta de Voceiros, porque igual non era aí, non nos dixo que ustedes iban a sacar licitación, non nos dixo que tiñan uns contratos para licitar de servicios, non, deso non nos deu conta. O mellor usted o trasladou, en ese momento nos deu conta, pero que sepa que nos guardamos a pregunta para vos preguntas, e o que omitiu o señor alcalde, porque igual se lle olvidou, e usted ten agora claro, pois non lo pode decir despois. Pero, bueno, realmente creo que a resposta será por calada, porque creo que vostedes plan B non teñen. Lamentar, o que decíamos na nosa primeira intervención, esta situación económica tan desfavorable para todos os que vivimos nestes concellos e que nos vemos prexudicados pola súa xestión que están a facer dos cartos públicos. Moitas gracias. Alguna outra intervención? Partido Socialista? Nada, pois pasamos ao punto seguinte. Dación de conta da execución orzamentaria trimestral correspondente ao primeiro trimestre do exercicio 2024, expediente 2024/G 006/00013. Ten a palabra a concelleira. Ben, como poden comprobar, a conclusión é que os datos do primeiro trimestre non cumple co obxectivo orzamentario, pero, segundo me informan do Departamento, non son moi significativos tendo en conta o extrajudicial que altera a situación normal. Non obstante, como xa repetín, e aproveito para comentar, basicamente o comentario, a situación que temos é unha cuestión de ingresos. E iso sí que se comentou teño entendido que sí que se comentou na reunión que tiveron. Partido Popular. Mire, non vamos a incidir do que se comentou, porque, como dicía antes o concelleiro do Partido Socialista, non vimos ao pleno falar de persoas en concretos. O que se nos trasladou foi a problemática que existe con unha determinada persona que traballa neste concello. Dito o cual, non pode ser o xustificativo dunha persona que leva moitísimos anos neste concello e non será este pleno no que se debata ese tema. O problema que vostedes teñen cos ingresos non é un tema personal. Vostedes nos acaban de traer fai nada, aínda que non accedimos a toda a liquidación orzamentaria, pero sí que nos trouxeron aquí o informe de intervención. A liquidación dos ingresos que a vostedes lle faltaban para cumplir a previsión orzamentaria era insignificativa. O que era moi significativo era o desfase que existía nos gastos, que eran casi 2 millóns de euros. E ustedes tiñan, sin ingresar, ao mellor, falamos de 800.000 euros, usted nos reiteraba seguidamente, ingresos de difícil cobro, 600.000 euros. E xa lle dixen eu, naquela intervención, que eso é un apartado que leva existindo desde o ano 2007 que entrei eu aquí. 600.000 euros de gastos de difícil cobro. Non é algo que lle xurdira o Bloque Nacionalista Galego no seu goberno. Non, que sempre é o mismo, 500 e pico mil euros. Ese non é o problema do Concello. O problema é que vostedes gastaron demais, gastaron o que non tiña, casi 2 millóns de euros do ano 2023. Sí, e aí están os informes. Vostedes trouxeron un extrajudicial de 1.690.000 euros e pagaran a maiores 300.000 euros do ano anterior, que poñían que eran de difícil, que se non se abonaban, o funcionamento do Concello, etc. Pero non o digo eu, o din os informes que vostedes traen a este Concello. E os informes que, por fortuna, non elaboramos os políticos. Non digo porque os fóramos a falsificar, sino porque non temos nin idea. E se a tivéramos, tampouco é a nosa función. Son os informes técnicos que se traen a este Concello, de números. E os números non fallan, nin as datas de entrada das facturas. Eu quería preguntarlle unha cousa. En esta liquidación que nos trae vostede para dar conta, hai un Excel onde aparecen uns justificantes pendentes de pago de facturas. Eu quero entender, se non usted me corrixe,
que deben de ser estas do extraxudicial, que se aprobaron no mes de marzo, pero como ainda non están pagados a día, digo eu, non o estou impoñendo, me parece que son así, non? Porque é escandaloso, non? 31 de marzo, facturas do ano pasado, ese 1.690.000 euros. Pero vamos a deixar tamén aparte, en esta liquidación que vostede di, que lle din desde os servicios económicos, que non son nada significativas, bueno, eu creo que ser moi osado. Acabamos de traer un período medio de pago de casi o doble do que establece a lei, que establece 30 días, e ustedes o están facendo 56 con algo. Pero que, mención aparte, merecen as facturas que se pagaron durante este trimestre, algunhas delas do ano 22. Algunha delas do ano 22. E en relación coas anteriores, facturas do mes de febreiro do 23. Non. Non nos intente vostede convencer do que pon nos papeles e na documentación. Non se poden falsificar as datas de entrada das facturas. Pero, en relación con este informe, nos chama atención todo, pero en concreto o remanente de tesorería que existe, que son menos 1.418.784,51 euros. E o resultado de estabilidade presupuestaria, o que te levan advertido, eses mesmos servicios económicos, que claro, igual lle din que non é significativo. Claro, non é significativo con respecto ao que levamos vivindo dende fai un tempo con vostedes. Claro, lle están dicindo máis de lo mismo. Máis de lo mismo. Claro que non é significativo, porque é igual que nos últimos trimestres. Vostedes, se estivera ahora mismo en vigor a regla de estabilidade presupuestaria orzamentaria que existe, non estarían cumplindo. E o pon aquí tamén, nun informe que non é que se lle dé aos concelleiros deste pleno, é un informe que se remite ao Ministerio. Resultado, estabilidade presupuestaria do Concello de Fene. Pon menos 252.589,66. Cos obxectivos aplicados dende a entrada en vigor da Lei Orgánica /2012, a Corporación Local non cumpre co obxectivo de estabilidade orzamentaria. Non o di o Partido Popular de Fene, o din os datos. E sí que ten vostede razón. Desgraciadamente, non é un informe significativo con respecto aos anteriores, porque ven a decirnos o mismo que din os distintos informes de intervención que se traen aquí trimestre a trimestre. Nada máis. Moitas gracias. Partido Socialista. Sí, voy a ser moi breve, porque parte da miña intervención xa ocupou a voceira do Grupo Popular. Pero sí decir que para o ano que ven van a volver as reglas outra vez de estabilidade de gasto e todo. E con estes números non vamos bien. Entonces, non sei que medidas vai a adoptar vostede ou ten en mente adoptar para cumprir con obxectivos, porque a día de hoxe non se cumprirían, como acaba de dicir a voceira. Eso é o que máis nos preocupa. E o remanente de tesorería tamén nos preocupa bastante. Esquerda Unida, Grupo Mixto, alguna intervención? No? Concelleira de Facenda. Bueno, en primeiro, o tema das facturas. Eu estive revisando para ver exactamente, como dixo comentar, o tema das facturas do 2022. O que houve, había bastantes abonos, dos facturas abonos rectificativas do que era das eléctricas, e basicamente nos atopamos con ese tema. As facturas, evidentemente, son do extraxudicial, e algunha factura desas que dicíamos do 2022 son facturas que se devolveron porque non estaban feitas, as volveron a meter, as volveron a sacar e as volveron a poñer. Non houbo outra cousa distinta do que é. Xa me repito, eu en ningún momento non asumín o feito de que os datos non cumpren, o acabo de decir na presentación. Estamos traballando nesta situación
como xa digo, basicamente, ainda que digase que así temos un problema de ingresos, en breve teremos o persoal, a intención é ter o persoal cuberto, as plazas cubertas o antes posible para poder facer fronte á situación que temos. Sí, intervención máis. Pasamos ao punto número 6. O número 5. A aprobación se procede da moción relativa á petición de solución para o problema de aparcamentos que sofren os veciños e veciñas de Cerne, nomeadamente as persoas residentes, traballadoras e visitantes da Avenida Naturais e rúas confluentes, así como os comercios desa zona. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista que presenta a moción. Hola, boa tarde. Primeiro de nada, queríamos comentar que para próximas plenos se corrixa, por favor, a redacción do punto da orde do día, porque non aparece por ningún lado que esta moción a presenta o Grupo Socialista. Ao mesmo que pasa co punto número 6, que non é unha petición, é unha moción de petición que presenta o Grupo Socialista. Ben, traemos... Sí, que se corrixa a orde do día deste mesmo pleno. Traemos esta moción de petición de solución para o problema dos aparcamentos que sofren os veciños e veciñas de Fene, nomeadamente as persoas residentes, traballadoras e visitantes da Avenida Naturais e rúas confluentes, así como os comercios desa zona. A problemática derivada, aínda que todos temos esta moción, vou na ler porque hai persoas aquí que non a teñen. A problemática derivada de ter demasiados coches nas cidades e o pouco espazo de estacionamento é un desafío cada vez máis perentorio en moitas áreas urbanas en todo o mundo. Algúns dos problemas máis comuns asociados con esta situación inclúen, ademais das dificultades de estacionamento, congestión de tráfico, impacto na calidade do aire e o impacto no desenvolvemento urbano. O Concello de Fene, na súa medida e proporción, está a sufrir tamén desde hai moitos anos esta problemática que se concentra en determinadas rúas e cunha casuística propia xa diagnosticada. A Avenida Naturais está a sufrir desde hai moito tempo a falta de estacionamento derivada dun uso intensivo de determinados colectivos que copan as prazas en superficie disponibles para o uso público. De todos é sabido que a gran maioría dos usuarios dos autobuses que levan aos colectivos de traballadores a Coruña e a Santiago estacionan os seus vehículos na Avenida Naturais e nas rúas confluentes, ocupando as prazas de aparcamento disponibles desde primeira hora da mañá ata, na maioría dos casos, a media tarde, o que impide que os veciños da zona, residentes ou visitantes, así como os usuarios do comercio local e empresas da área, poidan facer uso desas prazas. Os colectivos de persoas que ocupan eses aparcamentos son, sobre todo, de fora do Concello de Fene, que se desprazan aos seus postos de traballo nas cidades da Coruña e Santiago, collendo os correspondentes autobuses na parada asistente na Avenida Naturais. O elevado número de pasaxeiros, así como diversas obras en vías do Concello de Ferrol, fai que dun tempo a esta parte se incrementase o uso desta parada de autobús polos seus usuarios, coa conseguinte diminución nas prazas de aparcamento que Fene ten a disposición xeral. Esta situación provoca que residentes, traballadores e traballadoras e visitantes da Avenida Naturais e rúas confluentes se enfronten a unha crecente escaseza de espazos de aparcamento na zona. A falta de lugares adecuados para estacionar está a xerar inconvenientes significativos, conxestionando rúas, dificultando o acceso aos comercios locais, restando clientes a estes comercios e afectando negativamente a calidade de vida dos residentes. A competencia polo espazo público está a xerar conflitos na comunidade e a ausencia dunha solución efectiva para esta problemática pode desencadear tensións entre os residentes e contribuir a un ambiente pouco propicio para o desenvolvemento socioeconómico da zona. De feito, comerciantes desta zona están a realizar varias medidas de protesta por esta situación desde hai un tempo, como a recollida de sinaturas con varios centenares de persoas apoiando a busca dunha solución. Considerando todo isto, e que, ademais, é responsabilidade do Concello tomar medidas proactivas para tratar as necesidades de aparcamento
e garantir unha contorna urbana habitable e funcional para todos os cidadáns, o Grupo Municipal do PSDG-PSOE de Fene propón ao Pleno Municipal do Concello de Fene a adopción dos seguintes acordos. 1. Realizar un estudo da demanda de estacionamento na zona, incluindo análise de ocupación en diferentes horarios e días da semana, así como proxeccións de crecemento futuro. 2. Explorar a viabilidade de establecer zonas de estacionamento regulado, zonas azuis en determinadas horas, zonas de aparcamentos exprés de 15 ou 20 minutos, como na Coruña e outras cidades que opoñen en rúas de moito comercio e tránsito de vehículos, zonas para residentes ou outros sistemas similares, como unha medida para xestionar de maneira máis eficiente os espazos dispoñibles e desincentivar o estacionamento prolongado en áreas residenciais. 3. Habilitar novos espazos de aparcamento a través da construción de aparcamentos disuasorios coa adaptación de solares en desuso ou a reconfiguración de espazos públicos existentes. 4. Reducir o horario dos espazos limitados a carga e descarga que os propios veciños e comerciantes consideran excesivo. E 5. Fomentar o uso de medios alternativos de transporte sustentable como a bicicleta e a promoción de programas de mobilidade sostible. Por todo exposto, ístase ao Concello de Fene a que teña en conta esta moción. Moitas gracias. Partido Popular. A ver, o Partido Popular en esencia está a favor de moitas das cousas que se recoñen aí. Bueno, primeiro todos somos conscientes da falta de aparcamentos que hai na zona, tanto na Avenida Naturales como na Rúa do Concello, como na Avenida da Frago. En outros, evidentemente, en Magalofes non o hai e en Barallobre tampouco. Aquí sí. Pero en relación co da limitación das zonas de carga e descarga, xa levamos como unha legislatura anterior, e esta tamén insistindo ya este goberno, que deixar as cargas e descargas como estaban. Non pode ser que nunha zona como é a Avenida Naturales, con ese trasiego de coches que ten, e ese movimento que este unha zona de descarga toda a mañán e toda a tarde. Eso é impensable que se deixara, e que eu creo que non existe ningunha, bueno, polo menos cidade, algo así que coñezca que existeña unha carga e descarga dende as 8:30 da mañán, creo que hasta 1 da tarde, volve outra vez ás 4:30 da tarde hasta as 7:30. Hombre, en Ferrol está pola mañá e pola tarde en algunhas zonas, pero ás 11, en algunhas se levante ás 11:30 tamén, pero hasta 1 da tarde. Yo levamos pedindo. Yo pediron os comerciantes da zona por rexistro. Quero dicir, que desta moción eso xa teria que ser algo que se tiña que comprometer aquí o goberno a retirar, que nos di que a resposta era que non tiñan ninguna reclamación. As reclamacións existen e, además, contra los concelleiros non somos, quero dicir, federatarios, pero sí que é certo que traemos ao pleno as reclamacións que nos fan os veciños e dunha intensidade suficiente para facela constar. Non é que non lo diga un, sino que non lo din bastantes. Despois entendemos que nos parece que un pouco fala de que toda a Avenida Naturales seña regulada temporalmente ou algo así. Nos eso tampouco vemos moi viable, tendo en conta que hai moitos veciños que viven e residen nesta zona. E entonces, si vamos a, como se di, a desvestir un santo para vestir a outro, pois tampouco sería o máis correcto, non? Pero sí que é certo, bueno, os de cargas e descargas creemos que é algo que non pode ser discutido e o deberábamos, non porque o levemos pedindo, porque o pide tamén a xente. Regular un espacio máis ao mellor máis amplio de aparcamentos e rotatorios, pois nos parece tamén ben. O que sí consideramos que se debería de solicitar informes tanto técnicos como dos encargados, que son os axentes da Policía Local, de que fan os informes dos prexuizos, dos beneficios e das mellores decisións a tomar. Salvando ese punto, evidentemente, nós vamos a apoiar esta moción e o vamos a decir, é que a vamos a apoiar, inda que non se retiren ese matiz ese punto, porque consideramos que o goberno tampouco vai facer. Sinceramente non o vai facer, tristemente, pero bueno.
Non creo que pase de nada a todo en 3 días, pero sí que nos gustaría que se engadira que existan uns informes técnicos, uns informes por parte dos axentes da Policía Local ou do responsable da Policía Local que nos establezcan cal é a mellor solución e, evidentemente, como se di a moción, escoitando os principales perxudicados, que poden ser tanto os veciños como as propias persoas que son titulares de algún establecemento comercial e que se ven, por unha parte, favorecidos polos temas das limitacións de aparcamento, polo tema do suministro das distintas mercancías, pero tamén perxudicados polo tema das limitacións. Gracias. Esquerda Unida, Grupo Mixto. Hola, boa tarde. Bueno, nos imos a votar a favor, tendo en conta que fai non tanto que se fixeron aquí aparcamentos en Fene, que siguen sendo escasos, sí, siguen sendo escasos, pero bueno, algún máis do que había é certo. Con respecto á zona da Avenida Naturais, eu entendo que sería tan fácil como ter unha tarxeta de residentes para poder aparcar. Quero dicir, se a xente que ven, que copa os espazos que hai libres e que se vai nos autobuses para Coruña ou Santiago, claro, lógicamente aparcan das 7 da mañá ou 6:30 hasta media tarde prácticamente. Entón, bueno, pois hasta media tarde. Entón, teñen o espacio copado durante prácticamente todo o día e os perxudicados, evidentemente, a xente que reside aí. E despois, evidentemente, que sexa todo isto que sexa estudiado e feito con informe, neste caso, da Policía Local, que señan os que nos den a nos instruccións de como se pode levar a cabo isto da mellor maneira posible. Nos imos a votar a favor. Gracias. Benega. Boa tarde a todos e a todas. Pois nós podemos estar de acordo en moitos puntos e con respecto ao tema de Avenida Naturais, sobre todo polos aparcamentos das persoas que van a traballar a Coruña ou a Compostela. Entendemos que é unha mala planificación do transporte público por non ter aparcamentos disuasorios para estas persoas, cousa que se lle pideu á delegada da Xunta en Ferrol, e nos lle dimos varias opcións para que todas estas persoas tuveran un aparcamento e que nos deixaran libre Marqués de Figueroa. Bueno, non Naturais. Non foi aceptada a nosa petición, entón, bueno, si é certo que desde este goberno pasamos de nada a todo, sí que pasamos de nada a todo. De nada a todo pasamos de 2 aparcamentos na Rúa da Fraga, un aparcamento detrás da Praza Verde, un aparcamento nos módulos en Perlío, 2 aparcamentos nas praias, un en Río Sandeo e outro en Coído, un aparcamento na Rúa Lameiro, pois sí que houbo un incremento. Evidentemente, desde este goberno, o concelleiro de Urbanismo ten xa falado con 3 propietarios de 3 zonas daqui de Naturais, o que pasa é que se teñen que poñer de acordo, porque son propiedades privadas e terían que facer a cesión. Entón, claro, non é fácil. A veces entre eles están enfadados ou non están, e entón se está intentando, que esa sería a solución, buscar un aparcamento disuasorio, sí, pero son propiedades privadas, es que non se pode, o Concello non pode chegar e facer ali un aparcamento que se expropien. Eu estou de acordo. Sí, pero bueno. Pero nos aparcamentos de 3 anos. Bueno. Claro. Bueno, pero de todas maneiras eu quero insistir en que se están en conversas e se está intentando facer, e a solución sería 200 aparcamentos. Evidentemente non soluciona nada quitar 4 aparcamentos da zona de carga-descarga, porque por un lado vostedes din que lles dan queixas e a nos din que non é só para o comercio que hai aí, tamén hai outro tipo de distribución que pode vir en horarios de tarde, se non aparcan encima das beiras rúas. Bueno, pois poderemos intentar baixar un pouco ese horario de carga e descarga, pero non sería a solución da Avenida Naturais, 4 aparcamentos, 5 aparcamentos.
bueno, 4 aparcamentos ou 5 aparcamentos non é a solución que se está solicitando en esta moción, coa que estamos de acordo, pero que, xa repito, bueno, levamos traballado moito no aparcamento de zonas do Concello de Fene. Polo tanto, ademais, temos unha ordenanza de tráfico que pasarei nos próximos días, que lle quedan unhos flecos e que estamos intentando, bueno, para que vostedes lles boten un ollo e que nos den a súa opinión e se queren facer algunha achega, quero decir, é algo que se está traballando moito. Bueno, estaríamos de acordo, bueno, votaríamos a favor, tamén estamos de acordo, pois, na mobilidade sostible, evidentemente, pero bueno, que se saiba que sí que se está traballando, que se saiba que sí se está traballando, pero claro, cando hai unhos propietarios e non hai outra opción, pois estamos un pouco... bueno, sí, claro, sí, aquí hai un exemplo que poñen como na cidade da Coruña, na Coruña se pagas por estar aparcado na zona azul e por... Entonces, bueno, nos aí supoño que non será eso o que queren, que cobremos e que poñamos... Vale, non, porque, bueno, eso chamaría un pouco a confusión. Pero, bueno, de todas maneiras, seguiremos traballando en este tema e o noso voto vai a ser a favor. Non sei, alguna intervención máis, partidos? Non, pero primeiro o ronto. Sí. Perdón, sí, pensei que era. Agradecemos a todos os grupos o apoio a esta moción. Quería só matizar algunhas das cousas que se comentaron aquí. Bueno, quizá o exemplo da Coruña, pero en Pontedeume temos un exemplo moi cercano que é gratuito. Favorece a rotación de vehículos, simplemente poñer unhas horas de estacionamento. Por suposto, explorar o que dicía o punto 2, contesto a vicevoceira do Grupo Popular, explorar a viabilidade de establecer zonas de estacionamento regulado. Non exploraría o Concello, explorarían os técnicos e as persoas responsables de tal cometido. Esas zonas se poden buscar alternativas para que se disuada aos primeiros usuarios que ocupan esas prazas. Por exemplo, que non se poidan ocupar hasta as 10 da mañá. Unhas zonas de estacionamento que se regule unhas determinadas horas para que esas persoas que veñen a primeira hora a coller o autobús xa non poidan aparcar aí. Entón, esas prazas quedarían liberadas. Tamén é verdad que o que decía a voceira do BNG, que regular a carga e descarga non soluciona o problema. Por suposto que non. Tampouco poñer a zona de estacionamento regulado na Avenida Naturais vai a solucionar o problema. O problema é moi complexo e hai que solucionarlo desde distintos puntos de vista. Todo suma. Eso sería unha parte. Esas prazas son poucas, pero facilitan a rotación. E o que sí se queixan moitos comerciantes é que están perdendo clientes. Están perdendo clientes porque non poden aparcar. Temos que favorecer, este é un concello pequeno, temos que favorecer a dinamización da economía deste concello. Si hai que tomar medidas difíciles, pois hai que tomar medidas difíciles. Os aparcamentos, si se pode construir un aparcamento disuasorio e hai que comprar un terreo, pois se compra un terreo. Ou se expropia, se pode buscar unha solución. Que eu saiba, hasta onde eu sei, os aparcamentos que eu creo que son leiras parkings, os que hai neste concello, na Avenida Fraga e detrás da Praza Verde, esos non son propiedade siguen sendo propiedade privada, están cedidos. Non se pode buscar unha fórmula así. Bueno, non sei, creo que xa contestei un pouco a todo o que se foi comentando. O das tarxetas, que comentaba a voceira do Grupo Mixto de Izquierda Unida, tarxetas para residentes sí que tampouco non sería solución, porque hai que limitar unhas horas nada máis, porque non é só para favorecer o aparcamento dos residentes, porque casi todos teñen praza de garaxe, serían para favorecer a rotación de vehículos e que os usuarios dos comercios poidan aparcar. Bueno, e agradecemos o apoio de todos os grupos. Gracias. Partido Popular. Sí, solo dúas cousas para matizar. Señora concelleira,
Non se me atribuye o aparcamento dos módulos que antes de que vostede fora concelleira xa estaba feito o aparcamento. Non estaba firmado, pero xa se había mañado polo concelleiro máis polo anterior alcalde. Non firmaron un papel, como outros propietarios de Perlío que ainda non o teñen firmado a día de hoxe. Pero ese aparcamento non o fixo vostede. O fixo o bloque, un cachiño, pero o bloque de Pepe Rivera. Pois veu Iván e o ampliou. Vale, eso non lo podemos atribuir. Si é certo que eses de Perlío tampouco firmaron, nin a día de hoxe o teñen firmado, pero non o fixo vostede. Imagínese que eses de Perlío que teñen un aparcamento ali ao lado do casino lle firmaran hoxe, pero non o fixo vostede. Hai que ser conscientes, o do módulos le pasa igual e a Rúa Lameiro pásalle igual. Xa existía ali un aparcamento que non fora cedido en papel, pero se deixaba aparcar. Igual que o da Plaza Verde, non o que ampliaron vostedes agora, sino que é propiedade de Servando, xa se deixa aparcar desde fai un montón de anos, non sei se está parado. Sí, en eso somos todos conscientes e sabemos do que falamos. Pero bueno, sí, hombre, me vai a dicir vostede que non existe un aparcamento ao lado do casino? Sí, non? Eso non me vai a negar. Existe algunha cesión? Non, eso tampouco me vai a negar. Perfecto. Pois o mesmo pasaba cos módulos e o mesmo pasaba coa Rúa Lameiro. E iso non o va a discutir. Igual que detrás na Praza Verde, o que é propiedade de Servando, non sei se o cedeu a día de hoxe nun documento, pero se aparca ali, cando vostedes algún, non digo o señor Polo, pero si a señora Sandra, máis o señor Juventino Alcalde, non eran ni concelleiros deste concello. Dito isto, tamén outro apunte. Decía a concelleira do Bloque Nacionalista Galego, no, é que isto se falou coa delegada, non sei que me defenda eu aquí, para que buscara aparcamentos disasorios, pero vostede mesma lle contesta ao Partido Socialista que son propiedades privadas. E en eso coincidimos. No, que usted non pode obligar a un propietario, nin usted ni nadie que ceda. Pois a Xunta tampouco. A Xunta pode obligar a que ceda. Pois mira, primeira noticia que teño, permítame que o poña en dúbida, que a Xunta chega xunto dun propietario e lle di, usted o cede ou non o cede. Non, terá que facer o mesmo que lle están dicindo ali, que cheguen a un convenio que os propie, me imagino. Bueno, pois pásenos usted a normativa. Si eso é verdad, o retiro. Que poda vir aquí a Xunta e dicirlle o dono da parcela que está ali na curva, ali ao lado de San Ros, nun mes aparca aquí a xente, porque lo digo yo que soy la Xunta. Bueno, dito isto, puntualizar tamén que cando nos falamos de establecimentos comerciais non nos referimos a un comercio de roupa, nos referimos a establecimentos comerciais en xeral, desde unha entidade bancaria a unha joyería, a un bar, a unha cafetería, a un restaurante, a unha tenda de roupa. O establecemento comercial engloba todo. E é verdade que, como decíamos na nosa intervención, esa mesma carga-descarga que nos puxemos, porque a puxemos nós, que o podemos decir, tiña un horario. E ese horario funcionaba, porque realmente eles, por unha parte, se benefician desa carga-descarga, porque necesitan que os proveedores teñan un sitio onde poder parar e suministrarlles. A un máis, a outro menos, é evidente que o necesitan. Por eso se toma esa decisión de poñer esas cargas e descargas. Pero, ao mesmo tempo, tamén lles perxudica que este durante tantas horas, porque son establecementos onde unha persona, bueno, podes parar un montón, pero pola mañán teñen un trasiego de entrada e salida de media hora, unha hora, e aí é cando ven realmente o problema ás 11:30. Eu creo que o tema das cargas e descargas é unha cousa que tiña que ser solucionada, pero xa, igual que a cambiaron vostedes baixo un criterio que non sei, me imagino que sería técnico, en uns días, creo que isto sí que o outro hai que estudialo, hai que establecer, evidentemente, por técnicos do Concello, que señan competentes para realizar este estudio. Pero esas cousas, o mesmo que o cambiaron en 2 días, o que estaba, se pode volver a cambiar e o resto, pois, evidentemente, o estudio con base, buscar a mellor alternativa, que aquí se poden falar de propostas, pero realmente os que saben son os que saben. Gracias. Esquerda Unida, Grupo Mixto. Bénega. O que se decía aquí do tema da delegada da Xunta en Ferrol, propuxéronse, eu xa o comentei nunha comisión, propuxéronse varias solucións. Unha delas era cambiar as paradas. Unha parada era porque non están facendo a xente da Gándara, por exemplo, ven a coller o bus aquí,
Entón, nos lles propuxemos que fixeran a parada en Caranza. Entón, todo aquilo, a Avenida do Mar de Caranza, ten moito máis posibilidades que esta zona. Entón, non se podían cambiar as paradas. Eu non estou ni criticando, eu estou dicindo as solucións que se lle deron desde este Concello para desconxestionar precisamente a Avenida Naturais. Todas foron que non. Evidentemente, nós tamén dixemos cambiar a parada para aí arriba, todos estamos pensando no mesmo sitio. Pois igual que tamén se podía facer, aquí se solicita que unha cesión ao Concello, pois tamén a pode facer a Xunta, sabendo e sendo conscientes, e aparte recoñeceron que sabían que había un problema en Fene, pero non lle puxeron ningún tipo de solución, intentando, sobre todo con esas paradas alternativas que se lles daban. Incluso San Valentín, porque San Valentín na entrada ten un aparcamento importante. Entón, e tampouco, quero decir, o sea, non é que se lle dixera, no, vas ali, no, ni moitísimo menos. Repito, ao tema da carga e descarga, temos unha cousa e a contraria. Entón, claro, intentaremos axustar o máximo posible, pero sí que é certo que hai, pois polas tardes, tamén hai esos repartos alternativos de outras empresas. Entón, claro, confluye unha cousa con... Sí que hai. Sí que hai. Entón, bueno, non é tan fácil contentar a todo o mundo, pero intentarase. E despois repito que hai, teño aquí a ordenanza, lle faltan uns flecos a que pasarei, onde se vai a regular ou intentar regular todas estas zonas. Vostedes terán a oportunidade de engadir algo se o ven necesario. Entón, bueno, creo que meu compañeiro... Bueno, eu, por chamarlle as cousas polo seu nome, unha cousa é unha explanada que utilicen os veciños libremente porque o propietario non a peche, outra cousa é que o Concello asine un contrato de cesión temporal dunha finca urbana ou rústica, pero en este caso estamos falando de fincas urbanas, para un uso concreto de aparcamento, que foi o que fixo este goberno, e que hai que diferenciar, claro, con papel. E onde non fixemos, e onde non chegamos a acordos de poñelo en papel, é por unha razón evidente. E eu podo dicir aquí, é porque non hai acordo ou porque é difícil contactar coas propiedades. Non é por outra cousa. Pero eu podo dicir que se fixeron 3.000 metros cuadrados, e falo en números redondos, na Rúa da Fraga, en dúas parcelas con dúas propiedades distintas, se fixeron outros máis de 3.000 metros cuadrados entre Paralelos e Esteban e Rúa Cañotas que non existían e están documentados. Se pasou de 760 de solar que se aparcaba, ese que fixeron vostedes, que era solar no que se aparcaba, porque ali se fixo un desescombro e ao final se pasou a pala, quedou liso e ali se aparcou, e o que se fixo foi multiplicalo por máis de 2, porque se pasou 2.000 metros cuadrados, se ampliou a finca do lado e está firmado, lóxicamente, co propietario. Nas praias, máis de 4.000 metros cuadrados, en dúas zonas, unha era municipal e o que fixo foi habilitarse, e outra era de un particular e o que se fixo foi ese mesmo contrato de cesión. E agora estamos con 3 máis. E é difícil. Eu o único que digo é, se vostedes, dicía yo a miña compañeira portavoz antes de empezar o pleno, se todos os que estuveramos aquí fixeran a 10ª parte do que fixen eu, habría aparcamento para todo o mundo. Pero cal é o problema? Que os veciños e as veciñas e os propietarios desas parcelas, todo o mundo ten familias, uns levan ben, outros levan regular, outros están en non sei onde, están lonxe, e se non temos a asinatura de todos, non se pode facer. E o que non vamos facer nós así de entrada é irnos meter a fincas particulares así. E o que asentía eu que a Xunta sí podía. Mire, en Limodre, por exemplo, a Xunta dixo, hai que facer unha parada de autobús e retranquear non sei cantos metros aquí. E collen e retranquean, fan un expediente de expropiación en 30 segundos. Cousa que o Concello non pode facer nun solar urbano que está destinado a edificación. Nós non podemos, ou moito me equivoco eu, nós non podemos expropiar un solar urbano dedicado á construcción de vivendas, non o podes expropiar para facer un aparcamento. Eso o teño que indicar o Pexón. De feito, o Pexón de Fene indica expresamente as zonas que son obxecto de expropiación e cales non. O Gallao era zonas no Pexón obxecto de expropiación porque poderíamos leválo adiante, pero non é o caso. Entón, sendo realistas, a vía é a da negociación coas propiedades. E as propiedades son
pois, diferentes, cada un, e aquí en Naturais falei persoalmente con unha, dúas, 3 zonas que teñen, e por motivos que xa digo, uns están no xudgado, outros están fora, outros son de xente que non se leva ben, e claro, é imposible chegar a un acordo o Concello con dous que non se levan ben entre eles, é moi difícil, e iso é así, e non vou entrar máis en profundidade porque sería xa cuestión casi de poñer nomes que non se trata diso. E vamos a asinar, e ese xa está a documentación no Concello Rúa Lameiro, que é un solar que estaba no xudgado durante moitos anos e que está resolta agora a propiedade, está inscrito no registro de propiedade, é unha parcela moi grande que permite, e ora, isto que permite que o Concello gaste certo diñeiro en facer o seu mantemento, en manter a finca rozada nas beiras, e que, bueno, e que o gasto de diñeiro público que se faga aí seña o máis transparente e lóxico e que responda ás necesidades da veciñanza. E o que sí hai que pensar no futuro desenvolvemento do Pexón do noso Concello en que hai que buscar alternativas de aparcamento en superficie, porque por moito que o Pexón calculara que cada vivenda ten que ter non sei cantas casas, plazas de aparcamento, resulta que temos máis coches que personas no Concello. Entón, hai que buscar algunha vía de solución por esa parte. E seguiremos traballando nesa línea. Eu, no sentido da moción, estou de acordo, despois en algunhas cousas considero que son imprecisións. Algunha aclaración máis? Nada, simplemente un breve apuntamento sobre o que acaba de dicir o concelleiro Polo. Non vamos a abrir o melón do Pexón, porque entonces aí sí que teríamos moito que decir. E o que nos comprometimos todos os grupos políticos foi a renovar o Pexón, cousa que aínda está por facer. Pero, bueno, non queremos entrar nese tema. Simplemente agradecer o apoio a todos os grupos. Se non hai máis intervención, pasamos a votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 6. A aprobación se procede da petición por parte do Partido Socialista da petición de poñer en valor a cultura urbana e os murais como expresión artística e turística do Concello de Fene. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Bueno, insistimos tamén neste punto que se modifique a redacción do punto da orde do día. Esta moción pretende poñer en valor a cultura urbana e os murais, como decía o alcalde, como expresión artística e turística no Concello de Fene. A cultura desempeña un papel fundamental na sociedade, especialmente nos pequenos concellos, en que as tradicións locais e os lazos comunitarios son especialmente significativos. A través da cultura, as comunidades poden preservar a súa identidade única e promover un sentido de pertenza entre os seus habitantes. As expresións culturais, como as festas populares, as artes tradicionais e as actividades recreativas, axudan a fortalecer os vínculos sociais e a promover a cohesión comunitaria, creando espazos de encontro e intercambio entre as xeracións. Ademais, a cultura é un motor de desenvolvemento económico e turístico, pois pode atraer visitantes e investimentos, dinamizando así a economía local e ofrecendo novas oportunidades de emprego e emprendemento. Nos pequenos concellos, a cultura tamén xoga un papel clave na loita contra o despoboamento e o envellecemento da poboación. Ao promover actividades culturais e artísticas, os concellos poden ofrecer ás xentes máis novas razóns para permanecer nas súas comunidades e participar activamente na súa vida social e cultural. As iniciativas culturais non só axudan a mellorar a calidade de vida dos habitantes locais, senón que tamén contribúen á creación dunha imaxe positiva do concello, atraendo así novos residentes e investimentos. En resumo, a promoción da cultura nos pequenos concellos non só preserva as súas tradicións e identidade, senón que tamén axuda a construir comunidades máis dinámicas, resilientes e sustentables no longo prazo. O Concello de Fene conta cunha manifestación cultural de primeiro nivel internacional como é o mural A violonchelista de Fene, un grafiti realizado polo artista Hugo Lomas, coñecido como Esfir, e que acadou este ano o premio ao mellor mural do mundo que outorga a entidade Street Art Cities. Este mural foi realizado a instancias do colectivo Perla Mural Fest, quen organizou e contactou cos artistas convidados ao que foi o primeiro Festival Muralista de Fene, realizado no verán de 2023. Os grafitis son unha forma de expresión artística e cultural que reflicta a identidade e a creatividade das comunidades urbanas. E Fene ofrece, ademais deste, outros murais de notable nivel,
que son xa unha parte integral do patrimonio cultural e urbano do Concello. Considerando que estes murais, nomeadamente a violonchelista de Fene, poden ser un foco dinamizador da cultura local e un importante recurso para a promoción turística do Concello de Fene, que atrai visitantes interesados na arte urbana e na cultura local, como xa está a suceder, e tendo en conta que é necesario poñer en valor e promover a cultura urbana e os grafitis como parte do desenvolvemento cultural e turístico do Concello de Fene, o Grupo Municipal do PSDG-PSOE de Fene propón ao Pleno os seguintes acordos. 1. O compromiso de poñer en valor os murais como expresión artística e cultural, recoñecendo a súa importancia dentro do patrimonio cultural do Concello. 2. Establecer un programa de conservación e mantemento dos grafitis, asegurando a súa preservación a longo prazo e evitando a súa degradación ou eliminación. 3. Sinalizar a ubicación do premiado como mellor mural do mundo, a violonchelista de Fene, desde varios puntos das vías municipais máis transitadas. 4. Desenvolver unha ruta turística dos murais que destaque a obra premiada como mellor do mundo e o resto de pezas e promover visitas guiadas e actividades relacionadas. 5. Colocar en cada mural un pequeno texto explicativo da peza, consensuado co organizador do festival Perla Mural Fest e co autor de cada obra. A peza A violonchelista de Fene terá ademais destacada a información do premio ao mellor mural do mundo entregado por Street Art Cities e o ano de dito premio. Se no futuro outros murais reciben premios significativos, tamén se destacaría de igual xeito. 6. Promover a participación de artistas locais nos eventos relacionados e organizar eventos e actividades culturais relacionadas cos grafitis, fomentando así a participación cidadá e o interese polo patrimonio cultural do Concello. 7. Apoiar o colectivo local de arte urbano Perla Mural Fest na organización de festivais e actividades culturais relacionadas cos grafitis, promovendo a creación de novos espazos para a realización de murais, facilitando a participación de artistas locais e internacionais na creación de novas obras de arte urbano, dotando dun local social propio como sede e aportando financiamento. 8. Promover a educación e a sensibilización sobre a arte urbana e os murais, organizando charlas, talleres e actividades educativas en colaboración coas escolas e institucións educativas locais. 9. Establecer alianzas co sector turístico e cultural para promover os grafitis como un atractivo turístico único en Fene, incluíndoos en campañas de promoción turística e eventos culturais. E 10. Instar as autoridades competentes da Xunta de Galicia a traballar en colaboración co Concello para garantir a seguridade e o respecto polos espazos e as obras de arte urbano, loitando contra o vandalismo e destrucción das mesmas. Por todo isto, solicitamos ao Pleno de Fene a aprobación desta moción. Moitas gracias. Damos a palabra ao Partido Popular. Bueno, nos vamos a manifestar o sentido do voto, que é o mismo que manifestamos na Comisión de Cultura, que vamos a votar a favor. Gracias. Esquerda Unida, Grupo Mixto. Bueno, é unos puntos que se plantexan de acordos. Por exemplo, o punto 7, entendo que, lóxicamente, debemos de apoiar todo o que teña que ver con arte, con cultura e todo isto, pero me parece que focalizar isto solamente nunha asociación, pois me parece que é unha forma de excluir a resto de... Aínda que se fala de promover a participación de artistas locais e todo isto, pero logo non sei, eu creo que esta entidade tuvo o apoio todo o que reclamou, o sea, o que veu a pedir ao Concello, se lle axudou, se colaborou en todo momento, entón aquí nomear solamente, apoiar un solo colectivo, bueno, pois me parece que é unha forma de excluir de excluir o resto de colectivos, o resto de artistas que teñamos en Fene nese sentido, non? Polo demais, eu me vou abster. Gracias. Bloque Nacionalista Galego. Bueno, pois nós temos algunhas dúbidas sobre esta moción. En primeiro lugar, rogaríamos que cambiaran a palabra grafitis por arte urbano ou por murais, porque realmente o que hai non son grafitis, non? Polo menos así nos dixeron, non?
Despois, nos acordos, nos diríamos que o número 2 debería de ser retirado ao noso entendemento, porque existe, falando desta asociación do Perla Mural Fest, ao que se refire basicamente esta moción, pois establecer un programa de conservación e mantemento, bueno, diríamos dos murais, se vostedes o ven así, claro, asegurando a súa preservación a largo prazo e evitando a súa degradación. Claro, o Concello non se vai a meter, ou eliminación, sí, non se vai a meter unha vez que chegaron a un acordo, unha asociación con unha propiedade privada, o Concello non se vai a meter a restaurar, se fora o caso, ou a eliminar. Tampouco creo que deberamos ser nós cando teñen un contrato, e sabemos que existen contratos entre a asociación e as parcelas privadas. Despois, tamén no punto número 6, promover a participación de artistas locais nos eventos relacionados e organizar eventos e actividades culturais relacionadas con grafitis, fomentando así a participación cidadá e o interese polo patrimonio cultural do Concello. Claro, se estamos falando de que o fai unha asociación, non debe o Concello meterse en quen fai estes murais, non? O Concello, cando fai murais, e en este Concello non é que sexa a primeira vez que se fan, porque xa houbera o Mar e Ferro, fixemos, Xaquín Marín, tanto aquí na entrada do Concello, Leandro Lamas, Ito Mosquera. Quero dicir, nós, cando fai o Concello, intenta, Laura Calamitis, intenta sempre tirar de artistas locais, ou da zona, pero claro, nós non somos quen para decirlle á asociación a quen ten que chamar. Entón, nos diríamos que igual ese punto tamén podería retirarse. E despois, o número 10, instar as autoridades competentes da Xunta para traballar en colaboración co Concello para garantir a seguridade e o respeto polos espacios e obras de arte urbano, loitando contra o vandalismo e a destrucción das mesmas. Bueno, eso, a competencia da Policía Local en lo que se refire á seguridade xa se fai, e despois creo que corresponde á Garda Civil, depende da súa delegación de goberno. Non sei... Este punto nós tampouco vemos. Entonces, sí que é certo de que por todas estas cousas nos iríamos á abstención, si se retira, cambiaríamos o voto, e o que sí tamén hai que decir que o local para esta asociación en particular xa se lle ofreceu, xa houve unha conversa co Concelleiro de Cultura, xa foron a mirar a semana pasada un local, están revisando cales serían as súas mellores opcións. E despois, teño que decir que a Concelleira de Promoción Económica e Turismo está esforzándose porque ten moitas conversas coa asociación, axudoulle moito a esta asociación no tema de estatutos, por exemplo, para o tema de ensino e de educación, para que vayan, entendemos que os coles, as visitas, eso estaría dentro dos seus estatutos, dos obxectivos deles, e despois, para a súa difusión, tamén a Concelleira está traballando nos códigos QRs, pero, todo non se pode facer, hai zonas de propiedades privadas para colocar estes QRs con todo tipo de información, e se está mirando cal sería a zona máis boa e máis visible para colocalos, e despois a Oficina de Turismo, en breve que vai abrir, pois tamén esperemos que a técnica que comunicaba a Concelleira estes días, que vai a ser unha igual dos traballos que quere que faga esta técnica, pois un pouco a difusión e como poderíamos facer para que sexa este mural e outros que veñan no futuro, porque sabemos que van a seguir, pois de interese público, e que axude un pouco a facer esa programación. Por lo tanto, nos estos puntos sí que, veríamos a súa eliminación, porque non
nos parece que non van acordes coa moción ao noso entender, e o que sí o de retirar a palabra grafitis e poñer murais ou arte urbano. Gracias. Partido Socialista. Ben, agradecemos ao Partido Popular o seu voto a favor. Vou a comentar vou a puntualizar algunhas das cousas que se comentaron aquí. A voceira do Grupo Mixto de Izquierda Unida comenta que no punto 7 se focaliza demasiado nunha súa asociación. Bueno, non é certo, porque se fala tamén de promover a participación de artistas locais, precisamente no punto anterior. Si é verdad que esta é unha iniciativa única e que está dirixida por unha única entidade, polo Perla Mural Fest. Entón, pensamos que nomeadamente hai que apoiar a esta asociación porque é a que está promovendo e a que conseguiu que un mural en Fene tivera o premio ao mellor mural do mundo, que saiu en todos os medios nacionais e internacionais. Tivo unha repercusión e un impacto valorado en millóns de euros. Eu creo que pensamos que, desde logo, temos un capital que temos que aproveitar para poñer en valor e dinamizar económicamente, porque pode ser unha gran atracción de riqueza, como xa se está vendo. Eu creo que todos vimos estes días como chegaban buses de turistas para ver o mural da violonchelista de Fene. Entón, penso que precisamente hai que aproveitar este tirón que tivo e que está tendo para dinamizar o Concello. Polo tanto, pensamos que non é só focalizar, pero sí ten que ter un recoñecemento especial esta asociación. O que comentou a voceira do Grupo de Izquierda Unida, que tamén o comentou a voceira do Grupo do BNG, que esta asociación tivo todo o apoio deste Concello, bueno, todo o apoio precisamente non, porque tivo moitísimo apoio de entidades privadas, moito máis do que aportou o Concello para o festival do ano pasado. Neste sentido, quizás estaría ben saber, porque nosotros sabemos o apoio que tivo, pero nos gustaría saber o mural que está en la Casa de Cultura, canto costou ese mural, por ter unha referencia para saber de que apoio estamos falando no caso do Perla Mural Fest, que trouxo 3 artistas de gran nivel, como se puido ver, e recibiu un apoio, ao noso entender, bastante escaso. Nosotros pedimos que se aumente este apoio para próximas edicións. Por suposto, retiramos a palabra grafitis, non nos supón ningún problema, mencionaremos arte urbano ou murais. O punto número 2, establecer un programa de conservación e mantemento dos grafitis asegurando a súa preservación a longo prazo, evitando a súa degradación ou eliminación. Si podemos asumir a súa retirada, porque efectivamente a Asociación Perla Mural Fest sí que ten un acordo cos propietarios dos edificios para evitar que se elimine nun período de tempo determinado. Entón, eso retiramos sen ningún problema. No punto número 6, promover a participación de artistas locais nos eventos relacionados e organizar eventos e actividades culturais relacionadas cos murais, fomentando así a participación cidadá e interese polo patrimonio cultural de Concello. Podemos retirar deste punto nos eventos relacionados e deixalo aberto en xeral a promover a participación de artistas locais e organizar eventos e actividades culturais relacionadas cos murais. Para non incluir efectivamente, non se pode pedir ao Perla Mural Fest, unha asociación privada, a inclusión de artistas locais se eles non o consideran. Entón, aí retiraremos esa frase de nos eventos relacionados. E no último punto que comentaba a concelleira, instar as autoridades competentes da Xunta de Galicia a traballar en colaboración co Concello para garantir a seguridade e o respeto polos espazos e as obras de arte urbano, bueno, pois sacamos da Xunta de Galicia e quedaría instar as autoridades competentes a traballar en colaboración co Concello para garantir a seguridade e o respeto pola arte urbana. E nada máis.
Se retira o punto número 2. Despois se cambia grafitis por arte urbano ou murais. En todo o texto, en toda a moción. Sí. Sí, non temos ningún problema lingüístico. No punto número 6... No punto 6 se suprimen os eventos relacionados e no punto 10 da Xunta de Galicia se suprime. O resto queda todo como está, esperando que o BNG vote a favor, se non mantemos a moción. A palabra grafiti sí, non nos supón ningún problema. Se hai alguna intervención, Partido Popular nada, Esquerda Unida, Grupo Mixto nada, BNG? Sí. Sí, sí. BNG, entonces... Votaremos a favor coas modificacións. Pois procedemos á votación. Votos a favor. Votos a favor. En contra. Abstencións. Apróbase por maioría absoluta. Pasamos, entón, ao punto número 7, mocións urxentes. Hai unha moción urxente que se pasou hoxe pola mañán a todos os grupos, que foi presentada onte no Concello, despois dunha reunión que houve o luns pasado, co AMPA e algúns pais do CEIP dos Casais de Maniños. Entón, a urxencia, en este caso, ven dada basicamente porque a relación provisional de nenos e de nenas se aprobou o día 25 de abril, co cal non deu tempo de poder presentala antes, e urxe moito, lóxicamente, debatir a moción para dar este apoio, se se considera oportuno, máis que nada polos plazos que supón. Entón, non sei se hai algunha intervención para a urxencia ou pasamos a votación da inclusión e da urxencia. Votos a favor da inclusión. Moi ben, pois hai o concelleiro de Ensino pasará a ler a proposta de moción e hai un membro da AMPA que non sei se quere intervir unha vez que a leamos antes de empezar o debate, ou nos pedirán outro día xa a intervención no pleno. Non, hai un representante. Entón, alguna aclaración? Vale, se non, pasamos á lectura. Perfecto. Concelleiro de Ensino, por favor. Hola, boa tarde a todas e todos. Bueno, pois como decía o alcalde, se presentou esta moción por parte da AMPA dos Casais, entón vou pasar a ler a exposición de motivos. O día 25 de abril publícase a relación provisional de nenas e nenos admitidos na escola do CEIP Os Casais, data na que a AMPA da Río Vá comeza a recibir o malestar das familias que ficaron excluídas desta escola. Durante o período de solicitude desta admisión, que finalizou o 20 de marzo do presente ano, moitas familias mostraron interese polo centro educativo, confirmándose a tendencia alta de solicitudes de matrícula neste centro. Este aumento é froito dun traballo inxente, tanto por parte do profesorado do centro como por parte da AMPA, ao conseguiren manter os servizos de conciliación.
Formalizáronse 10 solicitudes de admisión para a educación infantil e 5 solicitudes de admisión para diferentes niveis de educación primaria. De educación infantil foron excluídas 4 das 10 solicitudes e de educación primaria foron excluídas 4 das 5 solicitudes. De facto serían 5, porque de educación primaria admítese a solicitude dunha irmá e da outra non. Estamos a falar da exclusión do 60% das solicitudes realizadas, entre as cales hai familias da área de influencia do centro. O motivo que alegan para esta exclusión é que non hai vacantes no centro. Isto resulta-nos incomprensible nun centro con recursos máis que suficientes para acoller a triple do alumnado que ten actualmente. En educación infantil, para o curso que ven, quedarían 6 alumnos e alumnas e só deixan matricular a outras 6 crianzas, deixando a 4 fora. A ratio máxima en agrupamentos onde hai alumnado de cuarto infantil, como é o caso, ao luz do acordo de 2019 é de 12, pero até o curso pasado entraban 18. Non se entende que neste curso non poidan entrar as 16 que fixeron a solicitude. A reducción de ratios non pode conlevar a reducción de unidades, a reducción de escolas, a reducción de profesorado, senón o contrario. Entendemos que en educación infantil deberían ofertarse as 20 vacantes de cuarto de infantil, como en todos os centros. A decisión de agrupamentos debe realizarse en función das solicitudes e non ao revés. Non facelo así supón un agravio comparativo aos centros do rural e que se lle negue o futuro a este tipo de centros porque impoñen unha mingua de alumnado tamén en primaria. En educación primaria hai 2 solicitudes para primeiro, 2 solicitudes para segundo e unha para cuarto. Nos cursos onde se alega que non hai vacantes, primeiro e segundo, hai prazas de sobra porque serían 5 nenos e nenas de primeiro de primaria e 9 nenas e nenos de segundo de primaria. Tampouco se entende que se aleguen que non hai vacantes para estes cursos. As familias están moi preocupadas con esta situación, onde non se deixa incrementar o alumnado a grupos moi pequenos, perdendo oportunidades de enriquecemento dos grupos e, por tanto, de aprendizaxes fundamentais entre iguais. As familias que ficaron excluídas contactaron coa inspección. A única resposta que obtiveron é que teñen que agardar. Parécenos unha resposta intolerable, non ten en conta que cada unha deses nenos e nenas e das familias detrás con necesidade de planificar, organizar e asegurar o que vai ser o seu futuro próximo. Unha desas familias ten unha filla admitida e outra non, vivindo a 500 metros do centro. Como vai esperar? Se espera e non hai renuncia a esa praza, ficaría unha nena en cada centro, unha situación insostible para esa familia. Cada crianza non é un número, é unha persoa con necesidades e unha familia que fai equilibrios para facer realidade a conciliación da que tanto se fala, pero para que tampouco os medios se poñen dende as administracións. O Centro CPI e os Casais, CIP e os Casais, ten un espazo privilexiado, unha contorna natural situada estratégicamente ao lado dun polígono e próximo a cruces de vías de comunicación importantes, facendo dun enclave fabuloso para a conciliación familiar, así como para os proxectos pedagóxicos que se desenvolven dende o centro. Estas medidas de restricción de matrícula responden a unha intención de que o centro mingue até facilitar o seu peche, en que entendemos que a intención que agocha a Consellería de Educación porque non existe outro motivo polo cal non desgrupar as unidades actualmente existentes ou buscar como posibilitar a matrícula das solicitudes de admisión que hai actualmente. O Centro Educativo Os Casais merece respeto, merece poder medrar, merece o futuro polo que tan duramente están traballando e da Consellería só recibe trabas, dificultades e recortes. FENE merece respeto, o rural merece respeto e as familias merecen respeto e respostas que as traten con dignidade. Por todo isto, solicítase que se admita todo alumnado que solicita a admisión, tanto este curso como os vindeiros, tendo en conta que ten espazo, disposición do centro e medios para facerlle fronte a estas solicitudes. Que se dote dos recursos que faga falta para facer fronte a estas solicitudes, que se respecte a liberdade de escolla de centro das familias, sobre todo estamos falando de familias da área de influencia do centro, que se recoñeza o bo traballo deste centro e da súa AMPA ao longo destes anos ao converter un centro referencial para moitas familias da comarca. Ese recoñecemento ten que vir acompañado de medios que lle permita seguir medrando. Que aos centros do rural que teñan agrupamentos e lles permita ofertar todas as vacantes
e que, en función das solicitudes que haxa, se confeccionen os agrupamentos, non ao revés como se propón actualmente. O nomeado acordo de 2009 foi incumprido sistemáticamente naquela e non pode ser o pretexto polo que limitar a admisión neste centro. As reducións de ratio deben servir para mellorar a calidade do ensino, non para empeorar a vida das persoas. Que o Pleno este comprometido coa educación pública e de calidade e coa mellora de todos os centros educativos que están no seu municipio. Que desta maneira faixe público o apoio ao CIP e aos casais nas demandas das familias e do profesorado e solicita a Consellería que atenda as súas peticións. Bueno, pois esta é a moción que presenta a AMPA do CIP e os casais e polo que pedimos o voto a favor. Entendo que no penúltimo punto hai un pequeno erro, porque pon está, eu entendo que o Concello de Pleno este comprometido. Por iso lín así. Vale. Partido Popular. Bueno, hola, boa tarde a todos e a todas. Simplemente, desde o Partido Popular, decir que Inspección Educativa sempre resolve tomando como referente a legislación e a normativa vixente. O prazo de admisión está en marcha. O día 25 de abril publicáronse as prazas provisionais, é dicir, as prazas definitivas non saen ata o 15 de maio, polo que a Consellería ten tempo de clarificar e resolver as situacións das familias. Nada máis. Partido Socialista. Parece que imos defender esta moción os que traballamos no eido educativo, tanto do Partido Popular como do PSOE, e, bueno, algún máis tamén. Pois, somente decir que a exposición de motivos e os argumentos que nos presentan o CEIP e os casais a este pleno me parecen totalmente acertados. A verdade é que ten que prevalecer a admisión por enriba da reducción de plazas de unidades, que é o que pretende sempre a Consellería, igual que tivo moita prisa para reducir e facer agrupamentos, que teña agora a mesma prisa para ampliar e deixar medrar a 200. O noso apoio é total. Grazas. Esquerda Unida, Grupo Mixto. Bueno, a verdade é que parece que este colexio parece que está no punto de mira da Consellería, non? Porque xa ten tido problemas xa uns anos atrás por un motivo, se non era este, era parecido. Pero en todo caso, tanto que se fala da conciliación da vida laboral e familiar, pero estas medidas que se toman evidentemente non facilitan para nada esa conciliación. Empezamos así, recortando, e acabamos pechando colexios, como xa pasou con algún máis algún que pechou xa hai tempo e outro que pechou fai pouco. Nos imos apoiar a moción. BNG. Bueno, pois no BNG estamos a favor, defendemos o ensino público e de calidade e que perfectamente reflexa esta moción, ademais de recoñecer o traballo intenso que somos coñecedores tanto da AMPA como da dirección do centro como toda a comunidade educativa de os casais, polo tanto, o noso apoio, por suposto, a esta moción animar a que continúen para que esta solución chegue canto antes e esas familias se vexan, polo menos as afectadas coa tranquilidade de poder ter a seus fillos e fillas matriculadas no centro. Polo tanto, noso voto é a favor. Moitas gracias. Non sei se hai algunha intervención máis. Suxerimos unha intervención por parte do Concello coa Inspección Educativa antes de, como ben dixo a que defendeu a postura do Grupo Popular,
antes de que remate o prazo de admisión definitivo. Entonces, defendemos unha reunión coa Inspección Educativa por parte do Concelleiro de Educación e o alcalde e os representantes do colexio para intentar presionar a esta Inspección Educativa, que xa sabemos todos os que estamos no eido educativo, os que estivemos, non? Que os inspectores teñen unos cupos. Que quero dicir con isto que a cada inspector lle conceden X prazas de mestres para ampliar e para manter. É dicir, que ao mellor nos quitan por un lado para darlle a outro centro por outro lado. Entón, sempre hai presións de todo tipo. Eu pido que haxa esa reunión e que o centro educativo vaya acompañado por a autoridade deste Concello e por o Concelleiro de Educación. Vale, en principio isto, tal e como está redactado xa o último punto, pois xa está, que se solicite á Consellería que atenda as peticións, se dará traslado e se é necesario unha reunión, pois lóxicamente con o Concello nos prestamos para, vamos, non só o goberno municipal, sino, bueno, todos os voceiros ou os grupos que queiran asistir se é preciso. Por se non hai nada máis, procedemos á votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Apróbase por maioría absoluta. Pasamos ahora ao punto número 8. Rogos ou preguntas. Ten en primer lugar a palabra a voceira do Partido Popular. Bueno, queríamos preguntar como van as xestións sobre o novo centro de saúde, se avanzou algo desde a última vez que preguntamos por este asunto. Tamén queremos preguntar polo plan de urbanismo, fai moito tempo que non sabemos de avances, en un anterior punto se falaba dos aparcamentos, queremos saber en que punto estamos, cal é a previsión deste goberno e que nos den conta deles. Estamos no mes de maio. Nos decían a principios de ano que os orzamentos estaban prácticamente elaborados, a señora concelleira que quedaban facer uns frecos, pero teñen que zurcir mellor, porque eses frescos se están desfacendo. A ver que previsión teñen para presentarlos aquí, ou se non teñen ningunha. Queremos preguntarlle por un rexistro de entrada que foi do día 22 de abril, no que un veciño de Camiño de Pontepedra ou de proximidades lle solicita que retiren unha cadea que impide o paso e nos lle preguntamos que vexan os límites do camiño, que se señaliza adecuadamente. Bueno, isto que di o señor e que se impongan as accións. Queremos saber que pasou e cal é a problemática e que solucións se puxeron por parte do Concello. Tamén vemos a petición dunha persona que lle pide unha relación de todos os traballadores e traballadoras dos distintos instalacións de conserxería, de limpeza, e queríamos saber a que se debe esa petición. Tamén vemos unha reclamación por daños no Camiño de Buio, que foron provocados por unha empresa que presta servicio a este Concello, en concreto a empresa Tembrás, e queríamos saber por que se dirixe o particular o Concello. Esta reclamación se refire aos danos que se provocaron nun peche no ano 2023. Entendemos que se unha empresa que está a prestar servicios, unha empresa privada, pois a responsabilidade será do Concello. Se non o saben hoxe, pois non o contestan. Despois, queríamos preguntar por un escrito da DIF que entrou sobre o amaño da pasarela. Nos daban conta nunha comisión de urbanismo de obras, servicios, que se procederá ao seu amaño, e queríamos preguntar por que presenta a DIF ese escrito, que contido ten. Despois tamén queríamos preguntarlle por as queixas que entraron tamén o 25 de abril por as queixas da marquesina de Marqués de Figueroa, ao lado do Economato, unha marquesina que o que hoxe, señor alcalde, lle quitaba o sono cando estaba na oposición. Agora xa pasaron 4 anos desde que vostede está aquí, a culpa non lla pode votar o Partido Popular. Que ten pensado facer?
e amañar iso. Bueno, me imagino que na súa intervención dirá que está esperando por esa marquesina que iba a poñer a Xunta. Pero que problemática existe con esa marquesina e se ten pensado vostede susanalo. Volvemos a reiterarlle que seguimos pendente despois de moitos meses dos recibos de enerxía eléctrica da Escola de Chamoso, de antes e de despois de instalar eses fornos e de exercer unha asociación, unha entidade privada, súa actividade con eses fornos en ese edificio da Escola de Chamorro. Tamén preguntamos cando teñen previsto facer a segunda fase do alcantarillado do Feal e Magalofes, cando teñen pensado encargar o proxecto de alcantarillado para Bullo e o Independiente do lugar do Velelle. Lle solicitamos no anterior pleno que requirisen a Diputación da Coruña para que procedese o amaño da Rúa da Fraga, que está prácticamente intransitable. Ao respecto, preguntarlle se fixeron algunhas xestións ao respecto, se se puxeron en contacto, se non fixeron nada, se se puxeron que lle contestaron. Aproveitamos tamén, non vamos a facer un análise agora de todos os viais que están en mal estado este Concello, pero aproveitando tamén, e é competencia municipal, se teñen pensado facer algo coa avenida do Concello en breves, porque está totalmente desastrosa. Solicitábamos tamén no anterior pleno o desbroce da entrada ao polígono desde Nacional Sexto. Hoxe non estaba desbrozado, igual ora pola tarde sí, igual me pasa como noutra situación. A entrada no polígono, os laterais da xente que ven andando, que vai acceder aos comercios, os establecementos comerciais que están ali, está invadido de toxo os arcés, que é por onde van andando. En relación co pintado de correos, queremos solicitarlle informes técnicos que avalaran ese pintado. Xa lle preguntamos en distintos plenos se existía algunha prohibición que conlevase unha sanción, unha multa por aparcar aí, unha denuncia. Xa nos dixo vostede que non. Te poden denunciar, pero non te poden sancionar porque eso non está regulado. Pero lle trasladamos a problemática que estaba a existir cos veciños. En primeiro lugar, queremos manifestarlle que nos parece un agravio comparativo con outros establecementos deste Concello que sí están pagando un vado, con un límite temporal, seña de mañán, seña de tarde. Despois, nos parece gravísimo que determinado personal pretenda ou entenda, porque igual se lle transmitiu así desde o Concello, que igual se lle teñen que ir a aclarar, que ese espacio pintado de amarelo é para uso exclusivo dos vehículos do establecemento de correos, o cual nos parece tamén que teñen vostedes que solucionar 7 días a semana, 24 horas ao día. E entonces, como xa non é a primeira vez que lle trasladamos esta problemática a este goberno, lle pedimos, en primeiro lugar, os informes que ampararon ese pintado de amarelo, os informes técnicos, se teñen pensado solucionar isto e de que maneira, que nos expliquen un pouco. E en relación con esta pregunta, recordarlles que existe unha moción presentada polo Partido Socialista e apoiada, nese caso, polo Partido Popular, descoñezco se o Grupo Mixto e o Bloque Nacionalista naquel momento votaron a favor, ou se abstiveron, para establecer aparcamentos rotatorios diante das farmacias, sobre todo de zonas urbanas. A resposta foi que non se podía levar a cabo porque había que regulalo. Quero dicir, coa facilidade que ten este goberno para pintar liñas, aínda que pintara unha salida de aparcamento rotatorio, tampouco lles pasaba nada de nada. Quero dicir, non dudaron en ir a pintar a un establecemento unha prohibición de aparcamento, non? Cando teñen pensado executar ese acordo plenario por maioría dos aparcamentos rotatorios nas farmacias urbanas, non nos vayamos a facer en todas, porque igual tampouco é necesario, non? Pero nas urbanas sí que o é. Traemos unha pregunta, creo que o voceiro dos principais afectados está aquí no pleno, pero tamén a traíamos,
que se ten pensado facer, porque na anterior pleno non está a Conselleira de Seguridade, que se ten pensado facer coas reivindicacións duns veciños de Perlío en relación co aparcamento que está ali na Plaza Verde e co sentido de circulación da Rúa Queiroga, se estudiou algo, se se fixo algo, se se avanzou. Despois, queríamos preguntarlle tamén á concelleira que criterios se seguiron para poñer en dirección única, a ver, é que eu non sei o nome da vía, pero onde está o cementerio de Barallobre, se usted vende o polígono rodeando o cementerio de Barallobre, baixa a vía principal do cementerio, tiña un camiño que accedía despois a carretera principal do instituto, porque está ahora en línea, o sea, en unha sola dirección, está de prohibido de entrada, se non se di en que se basou, en que informes técnicos policiais ampararon esa como se di, esa dirección. Queríamos preguntarlle por ese punto limpio que crearon vostedes no cementerio municipal. Mire, no anterior pleno lle preguntábamos si quen limpara as playas, si no pleno, o sea, si no contrato pola limpeza das playas non vai recollido xa un apartado económico para o reciclaxe do material que se retira. Xa nos dixeron vostedes que era Sigal, que era unha empresa que traballou co Partido Popular, co Bloque, co Partido Socialista, con todos. Pero dígolle eu, vostedes instaron a que retiraran eses... Porque a pregunta non foi contestada. Existe unha partida, hai que reciclar. Eu creo que é unha responsabilidade do goberno da quen contrata que execute os traballos que lle encargan. A maiores, eso lle preguntábamos no anterior pleno, pero que dende o anterior pleno a este pleno xa temos uns vertidos ali, tanto a un lado como a outro, que están descontrolados. Xa yo anunciábamos coa poda da Avenida Naturais, está recollendo no pleno, da Avenida Marqués de Figueroa, cando vimos un camión descargando os restos das podas ali nesa mesma parcela. Teñen pensado facer algo? Falando de vertidos, Torre de Borrás. Cando se estaba na oposición era un descontrol que nadie miraba por iso. Levan vostedes 4 anos. É unha vergonza. Falaban vostedes de poñer cámaras. Que están a facer co vertido de Borrás? No Facebook, colgar as fotos e criticar. Pero ahora que están vostedes gobernando 4 anos seguidos, sin interrupcións, que teñen pensado facer con ese vertido incontrolado? Solicitarlle ao goberno que se volvan a remitir as invitacións aos distintos actos, polo menos o Partido Popular, os correos electrónicos nos que se nos remiten as xuntas de goberno, as convocatorias dos plenos, as convocatorias das comisións, porque realmente non nos está a chegar absolutamente ningunha invitación para ningún evento nin para ninguna exposición. Xa foi comentado co Concelleiro de Cultura, é un robo que se volva, bueno, e o de deportes e todas as invitacións. Despois queremos preguntarlle tamén se xa teñen pensado quen vai a ser a persona que sustituya o representante, o intermediario de prevención de riscos laborais, porque creemos que existe unha problemática ou un retraso co tema dos recoñecementos médicos, sobre todo dos especiais de óptica, de xinecología, etcétera, etcétera. Nos gustaría preguntar por iso e como van a xestionar. Despois queremos preguntarlle tamén á Concelleira de Personal si xa ten en marcha o canal de denuncias, que é un obrigatorio para este Concello desde xuño do ano 2023. Unha pregunta que tiñamos aí, nos parece bastante interesante, e como ten pensado estruturalo. No anterior pleno preguntábamos por unha subvención que renunciara o Concello. Era unha subvención para o financiamento de personal técnico nos servicios municipais de igualdade de xénero no ano 2024.
O señor alcalde nos decía que ao final vostedes decidirán renunciar porque non iban a asumir o custe dun traballador a maiores, etcétera, etcétera. E porque a persona estaba de baixa ou algo así nos chegou a comentar, senón que nos corrixa. Pero nos gustaría que se nos contestara cal é a verdad, porque, mira, ustedes solicitan o 21 de novembro de 2023, que non querían destinar eses cartos especificamente a esa función. Ya conceden o 9 de febreiro de 2024 e renuncian o 18 de marzo de 2024. Señor alcalde ou señora concelleira, porque o señor alcalde decía, creo recordar. Pode ser, é o alcalde, non ten por que sabelo todo. Pero é que aquí o informe de intervención, o informe que ustedes presentan, a resolución da alcaldía dice renunciar á subvención concedida pola Diputación Provincial da Coruña o Concello de Fene, o abeiro da convocatoria para o financiamento da personal técnico e servicios municipais de igualdade de xénero, debido á situación financiera do Concello de Fene, posta de manifesto pola intervención municipal no informe transcrito neste acordo. A situación financiera, isto vai en relación, xa unimos, díganos a verdad, porque renuncian vostedes. Ao que nos decía antes a concelleira, lle din desde os servicios económicos. Non é nada significativo. Non, claro, non é nada significativo porque levan arrastrando unha situación financiera moi nefasta. Neste informe de intervención lle decían que necesitaban financiamento final do peche do exercicio de 1.800.000 euros e que cumplían co período medio de pago de media entre os 4 trimestres. En relación cos servicios sociais, tamén queremos preguntarlle, eu vou a... Bueno, que non vou a dicir a palabra porque igual hasta mal interpretan, pero ten distintas acepcións. É que nos atopamos nas resolucións da alcaldía que, aparte de non ter orzamento a estas alturas, que iso xa o sabemos, cambian dun lado, poñen, chacan, tal. Fai pouco nos encontramos, bueno, vostedes que se poñen a bandeira dos defensores de servicios sociais, que ríete tú de quen lles fai frente. Nos atopamos en resolucións da alcaldía día sí e día tamén que ustedes están reducindo as partidas desa aplicación orzamentaria. Pero que agora nos volvemos a topar con que vostedes a emerxencia social, o sea, as axudas de emerxencia social, que chega mañán unha persona que ten unha desgracia e arde a casa e non ten como asumilo, e acaban de vostedes de retirar no mes de maio, porque non no mes de decembro, que o mellor quedaba aí sin gastar, 16.201 euros as axudas de emerxencia social. Eu creo que xa está ben. As bandeiras e ir de abanderado é moi bonito, pero os servicios sociais funcionan cando teñen financiamento e cando se xestionan os cartos correctamente. A min, sinceramente, que no mes de maio estén vostedes retirando 16.000 euros e para incrementar as partidas de asistencia social de soldos, trienios, complemento destino, complemento específico, seguridade social, etcétera, etcétera, etcétera. E para o proxecto de saneamento no FEAL, que curiosamente xa aprobáramos e tiñamos uns cartos consignados, porque, volvo a repetir, esa é unha obra, se non me equivoco, da Diputación. Para que a Diputación teña os cartos, xa os tes que ter consignados a parte que lle corresponde ao Concello. Casi 9.000 euros. Pero, ademais, para pagar os soldos, que nunha resolución da alcaldía tamén, na dación de contas, vemos que previamente, fai un mes, se retiraron do apartado de personal. De servicios sociais se retiraron os cartos para pasar a deportes, pero agora cambiamos de emerxencia social para pasar a personal. Hombre, por favor, de verdad, se a señora concelleira de Facenda era
os argumentos que nos iba a expoñer, que era a solución á situación económica deste Concello, paren xa. Porque isto non sabemos como vai acabar. Bueno, o intuímos mal. A explicación das axudas de emerxencia social nos gustaría non salir deste pleno sin que se nos dera unha resposta, porque nos parece algo gravísimo. E eu decía da palabra que ten unha acepción que pode ser mal interpretada, pero que estamos quita, pon, e isto non se entende. Eu creo que as contas tampouco lle dan. Nos gustaría que nos explicara o tema da subvención, agora que está aquí diante, e o tema de as axudas de emerxencia social. Moitas gracias. Partido Socialista. Vou recoller, porque está máis fresco, a última petición da voceira do Partido Popular, porque é unha das preguntas que traíamos hoxe ao pleno para a responsable do Departamento de Servicios Sociales. Como se pode facer unha modificación de crédito, unha transferencia de crédito, minorando a asistencia social primaria a partida de emerxencia social en 16.200 euros? Si miramos a quen se lle incrementa, o que decía a voceira do Partido Popular, se lle incrementa para soldos para trienios, para complementos de destino, para a seguridade social dunha asistenta social na mesma cuantía. E preguntamos, obedece isto á contratación que se fai, que nos enteramos por unha resolución da alcaldía dunha traballadora social por acumulación de tarefas durante 4 meses? É para isto? O sea, para pagar o soldo desa persoa que se minora a asistencia primaria en canto a emerxencia social? A ver, supoño que a mellor era o máis fácil, non? Minorar aí e non buscar o orzamento para pagarlle a esta traballadora de outro sitio. Pero, bueno, nos gustaría que nos explicara se o motivo é ese. Outra pregunta que queremos facer é en canto que vimos que tamén no departamento que dirixe vostede descubrimos na relación de facturas que se nos presentaron para este pleno que temos 2 despachos de abogados, 2 asesores. A mellor o entendimos mal nós. Encontramos unha factura por 242 euros de Amorós e Asociados SL e pon asesoría xurídica, Departamento de Servicios Sociais, febreiro de 2024. Pero vostede lembrará que recentemente contrataron un servicio de asesoría xurídica tamén con unha persoa tamén de Ferrol por 290 euros. Si quere lle digo o nome, pero sabe vostede de quen falo, verdade? Non, o digo porque, ademais, dá a casualidade de que neste mes de abril se lle devolveu a factura que emitiu este despacho de abogados. Non sei por qué, pero me imagino que algún defecto tería para remitirlle e que a volver a presentar, non? Bueno, supoño que haberá máis preguntas e rogo para vostedes, pero tal e como os teño vou seguir desmenuzando. Facemos un rogo ao Grupo Municipal Socialista no sentido de que vemos que hai unha empresa de electricidade que traballa moito para este Concello. A mellor hai máis, pero na relación de facturas víamos unha empresa de Ferrol que facía o mantenimento de viais, de alumbrado público de diversas zonas, que facturaba 1.000 e pico de euros, 2.000, 700, 800... Bueno, había diversas facturas, non? Eu penso que a mellor todos os traballos non os poden facer todas as empresas de electricidade de Fene, e hai que darlle a unha empresa de Ferrol. Pero cambiar os tubos fluorescentes do Centro de Saúde de Fene, cambiar os tubos fluorescentes do Centro de Saúde de Maniños,
e os da Escola Infantil da Galiña Azul, eu penso que calqueira autónomo, empresa pequenichiña de Fene non necesita tener un camión grúa para cambiar as luminarias de aluminio. Penso, son facturas pequenas, pero que lles poden dar vida a pequenas empresas e autónomos que se manexan no sector da electricidade de Fene. É un rogo. Faga vostedes o que mellor consideren, pero é un rogo. Tamén nos gustaría que nos respondesen o motivo polo que o Concello de Fene, nunha resolución da alcaldía a 470 de 19 de abril, fala de pagos de xuros por mora polo atraso no recoñecemento e pago de trienios a varias persoas deste Concello. 572,98 euros. A ver, eu, sinceramente, traballei nunha Consellería de Educación que manexa miles de persoas. E na Coruña creo que somos miles e miles de traballadores. E cando cumplimos un trienio, automáticamente solicitamos o recoñecemento do trienio e ao mes seguinte non lo pagan. A mellor estou equivocado. Ou non estou equivocado? É automático. Bueno, no meu tempo, xa levo uns anos xubilado, no meu tempo tiñas que facer a solicitud de recoñecemento de trienio. E o mes seguinte xo pagaban. Si o recoñecemento o facías antes do día 15 do mes anterior. Si o facías despois, xo pagaban ao segundo mes. Pero é que unha empresa que hai unha traballadora, que fun a falar unha vez con ela na xefatura territorial, que leva todo isto dos trienios, unha soa traballadora, e leva miles e miles de persoas. Non sei como un concello con 100 traballadores pode estar tempo e tempo sin pagar os trienios aos seus traballadores e logo por riba ter que pagar os xuros por non haberlle pagado. Bueno, a ver, me parece que isto hai que corrixilo. Poñan vostedes os mecanismos que sexan ou respondan se teñen pensado ou a mellor é que non ten solución, non sei. Nos gustaría escoitarlles sobre isto. Sí. Facíamos uns rogos nos plenos anteriores respecto á reposición de especies arbóreas no Parque 25 de Xullo, que está aí ao lado do Muiño. Nos gustaría saber se xa estudaron o tema e cando teñen pensado repoñer estas especies arbóreas que os veciños demandan. Tamén facíamos un rogo de que se arranxaran as baldosas que hai no edificio da cafetería Ruibén ao paso ao garaxe que ten este edificio, porque a verdade é que non son ni unha ni dúas ni tres. Hai 10 baldosas sinalizadas desde fai 3 meses, precisamente o día que se sinalizaron estaba o alcalde, estaba vostede e pasei eu por ali. Non, entonces o tempo pasa para mí. Bueno, quedamos en 2, deixámoslo en 2. Non, por aí non paso. 2, vamos negociar 2. Bueno, a ver, a verdade é que por aí pasa moita xente maior, é un perigo. Eu non digo que o amañen se non teñen cartos, se non teñen disponibilidade, non o amañen hoxe ni mañá, pero poñan unha sinalización para que a xente maior que pasa por ali e os nenos sepan que hai un risco, sinalicen, poñan un balado, fagan o que queira. Xa se que é unha zona de paso, pois anúncelo antes, anúncelo de alguna maneira. Logo, facíamos outro rogo na rúa tras o Cádabo, para máis sinais onde está o Talleres Vicente Rei, da FOR, facíamos o rogo de que é intransitable para os peóns esas sendas de cor vermello que están ali pintadas. Non sei cando teñen pensado vostedes solucionar este tema, pero a verdade é que unha persoa con muletas, con cadeira de rodas por ali non pode pasar. Teñe que ir pola calzada co risco que supón. Facíamos tamén un rogo no pleno do mes de abril tamén, igual que estes outros que acabo de relatar, de amaño das escaleiras que acceden ao Pallaso, ao Parque do Pallaso. Se nos poden decir cando teñen pensado amañalo ou o que teñen pensado facer con
con esta situación das escaleiras, agora que ven o verán e que moitos rapaces van estar aí xogando e poden ter un accidente. Nos preocupa, nos gustaría saber se van facer algo ou se ten solución o tema do desestimento das comunicacións previas. É que este mes de abril vimos que hai cando menos 30, 28, 29 ou 30 comunicacións previas desestimadas. Pero que pasa? Que non vai poder ninguén neste Concello facer unha pequena obra, ou que se a ten que facer ten que tardar 2 anos para poder facela porque hoxe lle falta un permiso, mañán lle falta unha autorización, un pasado de iso, un esquema, un gráfico, un non sei que. Home, eu supoño que moitos deles se podían solucionar con unha información moi detallada dos documentos que ten que traer a persoa que fai esa comunicación previa. O digo para non perder tanto tempo o técnico municipal desestimando esa comunicación, por lo menos que informe axeitadamente a persoa dos documentos que ten que traer. Tamén o dixemos xa no pleno anterior, pero agora que está a concelleira de servicios, pois tamén, por fin, os contedores amarelos están amarrados na rúa Antonio Montero e os días de vento non anda golpeando. Grazas, en nome dos veciños. Temos que volver a facer algo recurrente xa, a sinalización vertical dos pasos de peóns na avenida Marqués de Figueroa. Pois ben, como os pimentos de Padrón, uns picas e outros non, unha cousa así. Pois unhos funcionan, unhas sinais funcionan e outras non. Entón, nos gustaría, se é posible para o pleno seguinte, digo se é posible, que nos informara ou que nos traxera un informe de en que estado están, porque son moitos, cando se mercaron, que garantías teñen, que mantenimento se está dando, sobre todo porque últimamente vemos que as placas solares que recollen a enerxía para que funcionen, unha en concreto está virada boca abaixo, o sea, non vai coller a enerxía do sol de nada. E lle vou dar un dato, é a que está na confluencia de Carretera da Fraga con Marqués de Figueroa. Nesa confluencia, enfrente da perruquería, que hai aí unha perruquería de homes e hai un comercio de informática, a que está baixando á dereita, para máis datos, nese paso de peóns, a ten boca abaixo. Entón, malamente pode coller a enerxía do sol para que funcione. Tamén queremos facer un rogo á concelleira de Facenda para que non dilate tanto o tempo para traer xa as ordenanzas municipais que habíamos traballado, xa non me atrevo a decir 3 meses, por se acaso o señor alcalde me din que non, pero polo menos 2 meses casi van. Pois nos gustaría que volver a reunirnos a todos os grupos municipais e poder adiantar e darlle xa un empurrón e traelas a ordenanza número 30, en fin, a 25, a 13, a 24, a 23, nos gustaría. A 23 non nos ensinou vostede, lle vou lembrar. A 23 é importante, é a ordenanza que regula o que pagan os coches, os vehículos de tracción mecánica. Esta ordenanza non saiu adiante en novembro de 2022. A presentaron vostedes, non saiu adiante, só tivo 7 votos dos 17. Co cal nos gustaría que o trouxera outra vez para intentar aportar e mellorar entre todos os grupos políticos. Sí, pero que teño aquí tantas cousas que... A ver, non quero estenderme moito, claro, non quero estender moito e monopolizar moito o tema, porque tamén outros compañeros queren facer intervencións do Grupo Municipal Socialista. Fai un par de plenos, unha persoa que ademais está aquí, a vexo aquí presente, o señor Toñín, para todos coñecido, facía un rogo ao final do pleno no sentido de que
se puñera unha luminaria no túnel que vai na rúa da Panadería de Perlío que vai a confluir con a Avenida das Pías, non? Entón, ou con San Valentín, perdón, con San Valentín, sí. E que xa mañá tamén a varanda das escaleiras que dá acceso, non? Entón, bueno, nos gustaría saber se se pensou algo sobre este tema e tamén outra petición que anotamos deste veciño de Fene en canto ao peligro que existe na Avenida Naturais ao lado do restaurante Casa da Boa de poñer un valado ali porque a verdade é que hai unha altura considerable e non hai seto e calqueira neno pode caer e mancarse. Non sabemos se é cuestión do propietario da finca, se o Concello pode intervir, pero que busca unha solución posible. Logo, para a Concellería de Facenda, nos gustaría saber cando está pensado o inicio aos veciños de Fene do cobro da taxa EDAR. Se o ten avanzado, se está aparcado, se ao longo deste ano ten vostede pensado que poderá empezar a cobrarse. Lembramos que é unha taxa que se tiña que empezar a cobrar desde o ano 2014. É unha taxa que lle fai un burato. Vou a repetir o de burato que a concelleira toseu, non sei se se me escutou. Lle fai un burato moi grande ás arcas deste Concello, de máis de 200.000 euros ao ano. Que con eses cartos se poden facer moitas melloras, non? Para cando, inda que xa o preguntou a voceira do Grupo Municipal do PP, para cando o borrador dos orzamentos do 2024. Temos cantidad de cousas que aportar e a verdade é que estamos inquedos con que se traia o antes posible ou non. E logo, para a responsable de novo de Servicios Sociais, vimos que había dos resolucións da alcaldía deste mes de novembro, concretamente o día 12 do mes de abril, concretamente do día 12, de dous usuarios veciños de Fene que pedían adherirse ao programa Xantar na Casa. Nos gustaría saber que orzamento, se é posible para o pleno seguinte, xa sei que vostede non vai manexar todos os datos aquí, pero nos gustaría saber que orzamento se destinou no ano 2012 para este programa de Xantar na Casa e cantas persoas a día de hoxe. Perdón, 2022. Bueno, non, é que o orzamento é prorrogado, é o do 2022. Se lembra vostede que está prorrogado desde 2022. E cantas plazas se dotaron e con que cantidade. E, bueno, voulle pasar a palabra ao meu compañeiro do Grupo Municipal Socialista, Eloi. Boa tarde. O pasado día 22 entrou por rexistro un escrito do CPA Xunqueira no que solicitan o arranxo de deficiencias atopadas no parque infantil do propio centro. Como xa saben, existe un informe de inspección elaborado por unha empresa externa no que se reflexan ata 6 defectos moi graves, o cal supón un risco para todos os nenos e nenas que ata agora facían uso do mobiliario, polo que a día de hoxe algúns deses elementos atópanse precintados para evitar o seu uso. Entón, independentemente de que a responsabilidade poida ser ou ben do Concello ou da Xunta, rogamos que se lle dé unha resposta á dirección do centro o máis axiña posible para que se poida solucionar esta situación canto antes. Por outra banda, o CEIF de Centeiras solicitou tamén por rexistro ata polo menos en 2 ocasións que se tomen medidas pertinentes por parte do Concello para que deixen de entrar persoas allés ao recinto escolar, tanto polas tardes como nas fins de semana, por actos vandálicos. Entón, queremos preguntar se lle deu algunha resposta á dirección do centro ou se teñen pensado adoitar algunha medida.
Pola miña banda nada máis, voulle ceder a palabra á miña compañeira María. Ben, un veciño da Rúa Queiruga solicitou no pleno anterior que se modificase o sentido da circulación das rúas Cañotas e Queiruga, ao entender que o cambio de sentido melloraría a saída cara a Avenida Marqués de Figueroa. Este veciño falou en nome propio, pero tamén no de outros veciños e veciñas, como confirma que leve recollidas preto de 200 sinaturas para apoiar o cambio de sentido nesa zona. Desde o Grupo Municipal Socialista rogamos se analice con máis detalle a petición destes veciños. Se existe algún informe de seguridade, gustaríanos que se dese a coñecer para a satisfacción dos propios veciños, porque consideramos que esta petición, se non presudica a ninguén, debería ser atendida. Este veciño plantexou, ademais, a situación do novo aparcadoiro que o Concello dispuxo nesa zona na parte de atrás da Praza do Meneiral, da Praza Verde. Xa falamos antes, no punto da moción dos aparcadoiros, que Fene está a ter un problema de aparcamento. E este novo espazo, así como outros, como o situado na Rúa da Fraga, veñen a paliar este problema. Son unha boa solución, aínda que sexa provisoria. Pero o estado destes aparcamentos situados en zona urbana máis parece de leiras parking que dun aparcamento urbano. Os veciños da zona queixanse de que o aparcadoiro ten un pavimento de arenilla que non está asentado e en días de vento levántase moito polvo e a arenilla moi molesto que se mete nas casas conlindantes. E nos días de choiva convértese en barrizais. Ademais, constanos que existe unha bella demanda dos veciños de edificios situado directamente no aparcadoiro de Perlío, na rúa paralela a San Esteban, número 11, que piden a construción de beirarrúas, pois o seu portal dá directamente sobre o aparcadoiro. A estes veciños afectalles máis directamente todos os inconvenientes de ter unha leira parking, entrada de polvo e pedras no portal, que se converta nun barrizal cando chove, pero, sobre todo, a inseguridade viaria ao non haber absolutamente ningunha separación entre o seu portal e o aparcadoiro. Desde o Grupo Municipal Socialista rogamos que se dote a estes aparcadoiros dun pavimento consistente, así como que se acondicionen para convertelos en aparcamentos dignos dun núcleo urbano e que deixen de ser leiras parking. E no caso do aparcadoiro en Perlío, rogamos que se construan beirarrúas o antes posible ou se poña unha solución urxente ao que é un problema de seguridade das persoas. Tamén temos constancia de que a Comunidade de Propietarios número 29 da Avenida Marqués de Figueroa ten solicitada unha licenza para a instalación dun ascensor con data de 29 de setembro de 2022, cun informe favorable emitido o 30 de xaneiro de 2023 polo arquitecto do Concello. Non obstante, a día de hoxe esta comunidade segue sen ter licencia, polo que rogamos se atenda esta petición antes posible, pois é unha obra de gran importancia para favorecer a accesibilidade dos propietarios ás súas propias vivendas. No Porto de Barallobre hai un xardín con varias palmeiras. Dúas das cales, polo menos, están afectadas polo picudo vermello. Non sei se isto é competencia do Concello, pero son conscientes desta plaga que teñen estas palmeiras. Están tomando algunha medida para curalas, porque esta plaga é moi extensiva, moi invasora, e mata con moita facilidade todas as palmeiras. É moi difícil combatila, polo que hai que atallala desde o principio. E, finalmente, queríamos saber como están unhas demandas que realizamos no pleno do mes de marzo sobre as instalacións adxacentes ao centro ocupacional que a Asociación Aspaneps ten en Fene. Rogábamos que se atendera un problema que había cunhas avespas no patio interior, que había usuarios deste centro con alerxia que non podían sair ao patio a disfrutar do seu tempo libre precisamente por este motivo. E tamén rogábamos que se instalase un parque biosaudable e uns xogos no patio como canastras, porterías ou calquer outro, non só para os usuarios de Aspaneps, sino para calquer usuario de Fene, porque é un patio aberto a todos os veciños. Nada máis, moitas grazas. Moi ben, pois vamos a ver. Eu vou intentar xa empezar polas que penso que teño información e despois pasarei a cada unha dos meus compañeiros e compañeiras. Primeiro, o tema, xa como informei no último pleno,
respecto aos terreos para o centro de saúde, xa lles comentei que xa falei con o responsable do SEPE e o que falaron quedaron pendentes de darnos unha cita para cando poidan vir uns representantes de Madrid con toda a documentación necesaria. Non teñen pechada ata agora a data, entón, en canto se teñamos esa data pechada, pois, lóxicamente, xa yo comentarei. Sobre o tema da marquesina tamén, que esta cousa miña de Marqués de Figueroa, efectivamente, xa lle comentei aí, me parece que fai uns meses, comentamos aquí que saben vostedes que fai un ano e medio, non quero mentir, pero un ano polo menos a Consellería, en este caso a Xunta, vai a facer un cambio de marquesinas en varias estradas da súa titularidade, empezando en Neda, me parece que é, chegando ata San Juan de Piñeiro, máis ou menos, e volvendo outra vez, tamén colle algunhas de Mugardos, e volvendo hacia a estrada de Cabanas. Entón, van a poñer eles as marquesinas. Lóxicamente, sería absurdo que si, en teoría, este ano, porque eso foi o que se falou na presentación deses traballos, se o van facer eles, comentaron que no 23 se faría, e de feito antes comentaban que en algunhas zonas hai expropiacións, por eso se iba a tardar tanto, senón o ano pasado se supón que podría estar feito, pero como hai expropiacións, supoñemos que o 23 se farán o cambio de todas as marquesinas e serán, me imagino que todas iguais ou todas do mesmo estilo, non? Hai outra cousa que xa preguntaron en varias ocasións e eu creo que houve ou hai un malentendido ou agora se podrán entregar. Mire, nos levan pedindo os recibos da escola de Chamoso desde fai 6 meses. Bueno, xa lle comentamos nunha ocasión, non había recibos porque cortaron a luz de forma de forma irregular e non hai recibos, non se estaba pasando recibo, non, de toda a vida non, de hai casi un ano non hai recibos desa escola. Entón, os recibos de atrás se podrían, de atrás algo máis, porque o veciño me parece que xa fai ano e medio que pideu o corte dese CUPS e aí está o lío. Agora acaban de aprobarnos o definitivo hai, non sei, non fai un mes. Entón, en este momento, lles faremos chegar os recibos que veñan agora, máis os que había hai ano e medio ou algo así. Pero hasta agora non hai recibo que lle podamos dar para comparar con nada, porque non había o recibo. Entón, o tema de Rúa Cañotas e Queiroga, que preguntan tanto un como outro, eu tiña pensado, se lles parece, que fale a persoa interesada e despois lle damos contestación. O digo porque, senón, contestaremos e despois habrá que falar outra vez cando se lle dé a palabra, se non lles importa. Se non, volvo a repetilo as veces que faga falta. Casi é mejor que lo conteste, porque o veciño non vai quedar grabado que usted conteste. Pois perfectamente, pois entón contesto e despois volveríamos a... Sigo con outro asunto que quedaba, tamén o dos remitir as invitacións das actividades. Non, pero con todo con eso nos encargaremos de mirar, porque eu a min, cando me chegan, a mí me chegan con todos os seus correos. Entón, teño que comprobar porque pois volver... Non, de deportes e de tal. O que pasa é que hai algunhas que a mellor non se mandan porque non as organiza o Concello, pero únicamente que sean esas para as do Concello. Vale, pois miraremos e, lóxicamente, se mirarán para que volvan a mandarse. Outra cousa que nos preguntaban era o canal de denuncias. O canal de denuncias xa está funcionando, está na sede de Diputación de cada Concello, en este caso do Concello de Fene. Na sede verán que está funcionando xa, non sei dende cando, pero desde principios de ano, que se non me equivoco. E despois, vamos a ver, tema de Rúa Queiroga e Rúa Cañotas. Vamos a ver, estes días, efectivamente, se recibiu tamén no Concello unha petición por rexistro que entrou o 16 de abril,
novamente, con unhas sinaturas de 160 veciños, unha cousa así. A esta petición contestamos hai uns días, me imagino que recibe unha contestación esta semana, que si quere o leo literalmente tamén. Sí, porque en principio isto está contestado destos días xa. Non sei se o terán... Aquí había un correo electrónico que notificarían e a carta por escrito, supoño. Entón, sí, por eso digo. Entón, o que se contestou referente a isto, eu leo literalmente, porque isto foi o que lle mandaron. O 16 de abril de 2024, con rexistro de entrada, número, recibiuse o escrito de Carlos achegando recollida de asinaturas entre a veciñanza, co xeito que sexa tratado e atendido no próximo pleno 2 de maio de 2024, a solicitude de cambio de sentido de circulación entre as rúas Queiroga e Cañotas por considerar que a saída de vehículos é moito máis segura realizada pola rúa Cañotas e a entrada por rúa Queiroga. Unha vez recibido o escrito, infórmolle que, segundo o informe policial número 2093 de data 6 de 10 do 23, aconsellase manter o sentido actual de circulación entre as rúas Queiroga e Cañotas por se considerar a mellor opción para a circulación de vehículos nesa zona e de todos os xeitos. Tamén comentamos que se revisarán outras alternativas que poidan ser posibles dende a aprobación, lóxicamente, da Policía Local. Pero, de entrada, se remite ese informe policial outra vez. Ao mesmo tempo, lle informábamos que dito asunto non é competencia plenaria, lóxicamente, non é unha competencia plenaria, non obstante, que podería tomar a palabra no pleno do vindeiro xoves 2 de maio, unha vez se fagan rogos e preguntas. Isto é a contestación. A isto, eu teño aquí, lóxicamente, a petición que se fixo a partir do día 16, cando entrou o escrito por parte da alcaldía, se pide á Policía Local, e hai aquí un informe da Policía Local, a comunicación de expediencia, recibiuse unha solicitude da alcaldía en donde contestan que foi o que se fixo dende o 28 de 11 de 2023 e que o expediente está aberto dende esa data. As cousas que se foron facendo, os escritos que estuveron enviando e conforme por parte da Policía Local se lle enviou ao interesado tamén estes informes que mandaron e que, en resumen, hai varias cousas, en resumen, é o seguinte: recibiuse solicitude, en este verbal da Consellería de Seguridade, xa naquel momento, estamos falando de novembro do 23, para realizar un análisis sobre a viabilidade de reordenar o tráfico rodado nas rúas Cañotas e Queiroga, en concepto de posibilidade de mudar os sentidos de circulación actuais. En canto á situación actual, a rúa Queiroga ten establecido o sentido de circulación único cara á avenida Marqués de Figueroa. Por outra banda, na rúa Cañotas tamén ten establecido un sentido único cedendo desde Marqués de Figueroa ou dende Rúa Santiago. Segundo a consulta proposta, quen suscribe considera que os sentidos de circulación deberían permanecer igual, por ser considerar a mellor opción á hora de efectuar os accesos /incorporacións coa avenida Marqués de Figueroa, tendo en conta a visibilidade, a configuración dos estacionamentos, a facilidade de maniobra e minoración de riscos. Este é o informe que se pasa á Policía Local e que, lóxicamente, me volven a remitir con todos os escritos que houbo desa data, non? Pois este é o que consta por parte da Policía Local e o seu informe é que aconsellan que sigan como está, por todos esos motivos que leín antes. E isto foi o que lle remitiron tamén ao interesado. Entón, no, do aparcamento non ven nada pedido aquí. Vale, pero eso xa é outra contestación. Eu me refiro a este escrito de agora vamos dando paso a todos os demais e contestan todo, se lles parece. Vale. Entón, agora seguimos contestando as preguntas. Eu creo que miñas, máis que nada por unificar, non?
Paso ya a concelleira de Seguridade, Servicios e máis de Servicios Sociais e Persoal. Referente a un rexistro que falaban do 22 do 4 dun camiño con cadea, se non lles importa, hai unha situación familiar un pouco complexa, pero deixame acabar. Entonces comentarei o caso na comisión. Non creo que sexa aquí para comentar este tema, pero comentareilles na comisión. Referente á petición de traballadores ou traballadoras do Concello, non sei a que se refire, un escrito que viñe... Non do Concello, traballadores que prestaron servicios de consercería, limpeza, mantemento en todas as instalacións do Concello. Pois nós tampouco, porque o único que vemos, por eso yo preguntamos, como usted nos va a contestar eso de ámbito privado, pois o revise e nos contesta. Pois revisarei e contestarei. Referente á da empresa de Tembrás, non sei a que se refiren, que hai unha reclamación ao Concello. Pois non sei por que reclaman ao Concello. Pois eu tampouco sei por que reclaman ao Concello. Se foi unha empresa, terían que reclamar a esa empresa. Así que, claro, se derivará si revisarei de todas maneiras este escrito tamén. Desbroce Vilar do Colo. Bueno, eu xa lle comentei ao seu compañeiro e aos seus compañeiros na comisión que esa zona da entrada do Vilar do Colo non lle corresponde, non é do Concello de Fene, é do Concello de Cabanas. Creo que lle deberían de corresponder a ese Concello a que faga ese desbroce. Polo tanto, creo que se lle pideu varias veces, non responden á súa limpeza, o alcalde fará as xestións pertinentes para que o corten eles, non para que o cortemos nós, para que se fagan cargo da súa zona. O pintado de correos, bueno, pois despois de todos estes días e despois de falar con vostedes na comisión tamén, falouse con Correos, coa dirección de Correos, e van a solicitar unha reserva, están xa para solicitar unha reserva permanente. Penso que teñan o escrito hoxe, penso que mañá entrará por rexistro. Claro, e se non se borrará, se hai tanta problemática. Despois desta, teño aparcamentos rotatorios, que non sei se anotei ben. Despois da de... Sí, que existe esa moción que presentou o Partido Socialista, o Partido Popular votou a favor de aparcamento rotatorio diante das farmacias en zona urbana. Entón, se trata de pintar líneas, pinten ustedes aí unhas líneas diante de Perlí ou da de Fene. Ou cando teñen pensado facelo. Pois como comuniquei antes, teño aquí unha ordenanza onde tamén ven todo eso, entón para que despois non haxa problemas para uns sí, para outros non, pois esperaremos a ter esta ordenanza que xa lles dixen que lles pasarei, pois probablemente a semana que ven. Sí, teño que ler porque están dos... criterios da dirección para o cambio de dirección en Barallobre foron criterios de seguridade. Había problemas de seguridade ali e foi un criterio, si que hai un informe policial que lles pasarei unha copia. O punto limpio, isto que se refería que o do cementerio. Bueno, eu penso que vostedes tamén facían esta práctica de cando os residuos, sobre todo, son vertedoiros, por así, do Concello, onde se depositan vertidos son naturais, son ramas, madeira, cando se fixo esa limpeza de praia, que non é a limpeza de praias da subvención, é unha primeira pasada para que, bueno, en previsión de que viña bon tempo, se fixo unha pequena limpeza, só iba a limpeza, non a retirada. No coste non iba a retirada. Entón, bueno, como son residuos orgánicos e naturais,
pois é unha maneira de aforrar cartos, temos unha trituradora na que se lle está dando bastante uso, entón todas esas ramas acaban trituradas e teñen bastante aceptación en algunhas zonas do Concello. Deixa mirar aquí outra vez. Bueno, da Torre de Borrás, pois sí, claro, temos pendente ese tema do das cámaras, tamén lles comentarei como vai e como se pode levar a cabo na comisión. Se temos unha persona que vai a estar no Comité de Seguridade e Saúde, si temos xa falado con esa persona, foi un pouco complicado, pero, atopar, falamos estes días coas empresas de prevención, tuvemos varias reunións con elas, entonces sí que temos, próximamente convocaremos o Comité de Seguridade e Saúde. Este canal de denuncias de finais... non te escoitei. O persoal para a subvención de igualdade, pois no momento que solicitamos estábamos convencidas que poderíamos levar a cabo por prudencia, despois de falar con intervención, vemos que por prudencia, por temas económicos, sería mellor desistir, e iso xa vai para os dous, e tuvemos a comunicación de que iba a vir unha persona en prácticas para o Departamento de Igualdade, e, pensamos que sería unha maneira de non nin duplicar, nin desde logo, por esa prudencia da que nos advertía a interventora. As axudas de emerxencia sociales, eses cartos dos que falaban, de servicios sociais para servicios sociais. Houbo, afortunadamente, en este Concello pouca emerxencia social, non vemos que perigue a partida para nada, entonces contratouse de aí unha acumulación de tarefas, como decían vostedes. Penso que, non sei se me queda algo do Partido Popular, creo que non. Non, fui marcando, non? Vale. Para o Partido Socialista, o de Servicios Sociais creo que quedaría contestado. Os dous despachos de abogados, e fíxose un contrato menor con un novo despacho, porque o Consello, despois de falar coas traballadoras polas necesidades que tiñan un novo despacho para atender a cidadanía de Fene, e, é unha factura de uns que chegan e outros que se van. Non é que estuveran os dous ao mesmo tempo, non. Este rogo, sendo un rogo, non teria que contestar, pero sempre se conta coas empresas de Fene, e as empresas de Fene de electricidade sí que contan con traballo no Concello. Ás veces hai xente que non quere traballar co Concello, pero as que queren traballar de Fene, lle aseguro que sí que se conta... Non, deixame acabar, que teño moito, despois falas se queres. Se chega a palabra ao alcalde. E sí que se conta con empresas de Fene sempre. Despois, hai algunhas que queren traballar, outras non, pero sí que temos algunha. De feito, o semáforo de Limodre está funcionando e foi por unha empresa de Fene a que fixo todo o tema da placa. Vale. O referente aos xuros de demora no Departamento de Persoal, pois claro, tuvemos comentábamos outro día, da falta de personal en algúns departamentos, houve un retraso a hora dos trienios. É certo que me parece que tamén preguntaba o Partido Popular se iban a seguir chegando. Sí, cando se cumplan os trienios seguirían chegando. Houve un retraso, fíxose unha acumulación dunha boa tandada deles e por problemas de persoal, basicamente, houve ese retraso e houve algunhas persoas que solicitaron os xuros de demora. Vale, o do Asenda Peonil, do Tras do Cádavo e o edificio de Roibén, nos quedamos aí, nin para usted, nin para min. Penso que sobre 2 meses, mes e medio por aí, e se é certo está para facer, pero penso que nos próximos días quedaría tamén rematada esa zona, como lle comentáramos que tiñamos pensado.
Comunicacións breves, nada, bueno, da avenida de Marqués de Figueroa da sinalización, e que lle vou a enseñar que cada vez que acaba o pleno, o primeiro que facemos é chamar a empresa e veñen a revisar, de verdad que veñen a revisar, e que lle vou a pasar os partes e sempre din, está todo perfecto. Entón, bueno, pois non sei, volvo a decir, volveremos a revisar, mañá volveremos. A ver, igual pode ser que en esa que me di vostede, onde está a perruquería, que pode ser que esa sí que falla e algunha que está en peor, non se cambiaron todas, é certo, porque xa déramos conta das que se cambiaran, das que estaban novas, as novas funcionan todas, igual é que hai que repoñer algunha máis. O de xantar na casa, se non lle importa, pois lle vou a contestar na seguinte comisión ou no próximo pleno, porque estes datos agora mesmo aquí non os teño. É certo que decía o concelleiro do tema de Centieiras, é verdade, tanto, e aí sí que poderíamos decir que hai actos vandálicos últimamente, pois nos coles tamén houbo no Ramo, tamén hai en Centieiras, algunha vez tamén en a Xunqueira, está avisada a Garda Civil, a Policía Local e a Garda Civil teñen, bueno, pois unha comunicación sobre todos estes actos. Bueno, tamén comentarei na comisión o que resultou dos actos vandálicos de Centieiras, non creo que aquí deba, entón sí que está o Concello ao tanto e, repito, Garda Civil e Policía Local de Fene. E o tema do Parque Infantil da Xunqueira, sí que é certo que non lles pasou esa inspección. Bueno, temos que valorar xunto ao colexio como sería esa actuación, si por parte do Concello, tamén por parte da Consellería, tamén, por exemplo, no colexio de Centieiras hubo unha parte que puxeron a AMPA. Bueno, teremos unha xuntanza coa dirección en breve e para abordar este tema. Vou a repasar, non sei se me queda algo. Creo que non. Queda algo? Nada. Vale. Concelleiro de Obras e Urbanismo. Boa tarde de novo. En canto a Bexón, estamos traballando e seguimos traballando nos compromisos que adquirimos. Temos que manter a reunión que quedamos para principios de maio, na vindeira semana, se todas as partes podemos. Aquela que quedamos de ter cos veciños e quedamos en ter unha segunda xuntanza tamén cos representantes cos veciños da AP de Centieiras e os representantes dos EPES por mirar o tema do centro de saúde unha vez que dean esa reunión, tal como comentou o alcalde. Tamén nos diriximos á Dirección Xeral para dúas cuestións, para ver se nos mantiñan a subvención que posteriormente veu confirmado que sí que non la mantiñan, e por outra cuestión para ver de axuda técnica por parte da propia Dirección Xeral de Urbanismo para ver opcións para traballar no desenvolvemento da redacción do Pexón. En canto á segunda fase do FEAL, acabamos de recepcionar a semana pasada, esta semana, o 23, a semana pasada. A semana pasada recepcionouse a primeira fase, e a segunda fase tivemos 3 ou 4 reunións con veciños de Madgalofes, o alcalde mesmo e eu, para buscar diferentes alternativas para que as tubaxes desa segunda fase do saneamento vayan por gravidade e non con bombeos. As opcións que exploramos e que nos aplabraron, incluso que fixemos memoria para elaborar o proxecto, unha vez elaboradas, negáronse a que os tubos pasaran por esas zonas. Por tanto, a mí encántame que me fagan a pregunta, pero estaría ben que tamén se buscaran alternativas ali en Magalofes, porque polo aire os tubos non poden ir. En canto aos outros proxectos de Bullo e Velelles, sí, están solicitadas a enxeñería para que se realicen esas memorias, pero eu teño que decir que xa están realizadas en Santa Ana unha por gravidade, en Vista Alegre outra por gravidade,
no Pedrón unha pequena con un bombeo e en arriba, se llobre, outra con un bombeo. Quero dicir que hai máis sitios, incluso algúns urbanos, que levan toda a historia do noso concello sin saneamento e que son tamén moi importantes. En canto á avenida do Concello, temos proxecto e evidentemente o que faltan son cartos. Cando existan cartos, se pode actuar sobre ela. Pero sí, hai un proxecto e máis. Hai 2 proxectos, hai 2 propostas na Rúa do Concello, con máis ou con menos aparcamento. E, de feito, foi eses 2 proxectos, o máis bonito é o que leva menos aparcamento e, claro, é máis bonito, pero quitamos o aparcamento. Entón, decidimos analizar máis en profundidade as 2 alternativas, porque se unha apertura de rúas nesta contorna, como todos saben, pois é difícil xerar máis aparcamento en superficie. E en iso tamén estamos traballando. En canto ás comunicacións previas ineficaces, sí, se declaran moitas ineficaces porque neste Concello hai declaracións sectoriais, autorizacións sectoriais de AESA, de augas, de estradas, de patrimonio, de industria, da DIF, que moitas non chegan, vamos, nin meses despois de ter solicitada a comunicación. É dicir, a persoa que solicita ten que traer iso. Se lle falta calquera deses documentos, calquera dos técnicos que rotan por este Concello, pois un igual lle di que sí e o seguinte igual lle di que non, lle fai falta. Pero iso xenera... Temos 2 problemas. A cantidad de burocracia que hai que aportarlle a unha comunicación previa e outra, a propia rotación de técnicos que para uns sí e para outros non. E temos casos das dúas partes. E despois, tamén hai que dicilo, a comunicación previa non veo solucionar para nada a eficacia na tramitación de solicitudes de antes eran licencias de obras menor. Non solucionan eso tanto, porque antes un veciño ou unha veciña solicitaba unha obra menor e hasta que estaba completo o expediente, eso non se paraba, estaba aberto, estaba vivo. Agora, coa comunicación previa, ten que presentar todo correctamente e senón en 15 días pode empezar baixo a súa responsabilidade. E claro, que ten que facer o Concello? Declararlo rapidamente ineficaz si ve que non cumple algún dos parámetros, porque senón se pode dar a circunstancia de que a persoa comece a obra, encargue as ventanas, encargue o pintado, empece non sei que, e realmente a obra, por algún motivo, que pode ser varios, pode ser máis burocrático ou máis técnico, por algún motivo non se empece. Entón, aí o que se intenta é salvaguardar que ninguén, entre comillas, meta a pata. Eu estou totalmente de acordo con vostedes, pero como lles anunciei na comisión anterior, o martes quedamos sin ningún técnico neste Concello. Entón, claro, esos son, e por moito que queiramos a sustitución de persoal funcionario, non é inmediato, a lista está agotada e non é, é a realidade. E levamos con este problema, pois, por menos, desde 2019, ou 2020. Logo, vamos a ver, tema parkings. Os aparcamentos actuais son contratos de cesión de solares urbanos, todos, menos o de Limodre, que é unha finca rústica, solares urbanos, que ven ou son partes dunha área de planeamento ou son solares urbanos de licencia directa. Iso é indiferente no sentido que son solares urbanos, non son leiras. As leiras son os prados que hai antes dos povos. Unha leira é outra cousa. En Fene non podemos aparcar en leiras que está cheo de auga. É imposible facer unha leira parking. Entón, hai que meter, é imposible facer un leiro a parking en Fene, porque teríamos que ter todo caminos con tracción ás 4 rodas e de aí para arriba. É imposible. Entón, nós o que podemos facer son compactados do que se fai. De pedra, se mete unha capa de pedra, de un bon ancho, e despois se compacta por arriba con zaorra. Non é unha boa solución? Non. É peor non ter aparcamento. Entón, entre o que temos agora e nada, é mellor o que temos agora. Eu entendo que pode ser molesto, por exemplo, de verán, o que se fixo en Perlío, na Rúa Cañotas, efectivamente, cando se fixo inicialmente, ademais se fixo xusto neste momento, xusto antes da festa de Perlío, precisamente porque xa tiñamos acordado coa propiedade e era urxente darlle cabida a tanto coche que iba a vir a Perlío ás festas, como si foi,
e non deu tempo nin a que se humedecera, nin a que se compactara correctamente. E si, aos facelo en tempo seco, fouleou bastante. Agora, ese material se compacta, cando é necesario se repasa e non é demasiado problemático. En todo caso, se se ve que é demasiado problemático, nós estudiaremos facer melloras, pero non podemos aglomerar, nós non podemos gastar en aglomerar esas superficies, porque son aparcamentos que son usos temporais, non son usos permanentes. E, ademais, habría que pedir todas as autorizacións sectoriais pertinentes, que están os ríos, etc. E despois, na Rúa Cañotas e Queiroga, na paralelos a San Estevo en concreto, poden ver como remata o asfalto. Donde remata o asfalto, remata a vía pública. Donde non hai asfalto é privado. Entón, claro, os veciños daquele edificio reclaman, pero eu lles dixen por activa e por pasiva que cederan a rúa. Que cederan. Se acceden, pois podemos chegar a algo. Se non acceden, nós non podemos actuar sobre un espacio que é deles. Porque é deles. Entón, en todo caso, a reclamación é sobre eles mesmos. E se alguén se manca, é deles, non é do Concello. E é máis, a parte do frente do edificio ni siquiera é na parte da cesión. A parte da cesión é xusto despois. Os 4, 3, 5 metros. A parte diante do edificio é deles. Non é siquiera a parte da cesión. Entón, claro, é parte de vial. No Peixón está como vial, que tampouco poden montar ali outra cousa que non seña un vial. Pero esa é a cuestión desa zona. É dicir, digamos, foi un fondo de saco durante moitísimos anos, agora abriuse e parece que é unha rúa, pero non é unha rúa. É unha rúa trazada no Peixón, pero eles terían que dar ese paso. Si me disculpan un momento respecto a eso, que non pasei eu por encima esa pregunta. E máis, recentemente, fai uns días, xa tuve personalmente 2 reunións cos veciños e fai... non quero mentir, pero 10 ou 15 días, despois de moito buscar, trouxeron as escrituras de obra nova, de división horizontal, obra nova e tal, donde se veía cal era o terreo que en teoría tiñen que ceder para o Concello. Entón, agora se buscarán todos os expedientes que hai aquí, a ver que é o que lle corresponde, se está a cesión correcta ou non está a cesión correcta, porque hasta ahora que non había ninguna documentación, nin eles tiñan documentación. Trouxeron, despois de moito buscar ou ir a notarios, empezaron a traer documentación fai moi pouquiños días. Non sei, sin... Perdón? Ao final, se queres, concelleira de Facenda. Ola, en principio, decir que tanto o tema dos orzamentos e de feito de dar, que ainda falei hoxe pola mañá coa tesoureira, entendo que cando teñamos o persoal necesario nos distintos departamentos continuarán co ambos temas. Entendo que, como vos comentara anteriormente, o tema dos orzamentos por parte das cancellerías estaba previsto todo o que eran os gastos, pero faltaba a previsión dos ingresos que ten que facilitar dende tesourería. En canto ao EDAR, ni tamén hai o criterio é que hai unha serie de prioridades, o que me transmiten, entón é o que, aínda que evidentemente pola miña parte, por parte do Goberno, se di que é algo importante, pero no tema neste concreto desta taxa é un problema físico de traballo que me imagino que cando teñamos o persoal se poderá levar a cabo. En canto ás ordenanzas, estamos no mesmo. A información que tiña cando nos reunimos nas primeiras veces era a información que facilitaba a técnica do departamento. Como era un traballo feito por esta persoa, aínda non chegara onde tiña que chegar, entón entendo que todos estes temas estarán relacionados cando suplimos se cubra eses postos. Por a miña parte, penso que nada máis.
Sí, penso, non sei se medio ambiente, sí. Bueno, pois con respecto ao tema das palmeiras, está o técnico de xardinería con este tema, de feito fai, non sei exactamente, non quero mentir, non sei exactamente o tempo que fai, que se retirou algunhas no campo de, bueno, no campo da Festa de Fene, está con este tema, ele vai retirando, de todas formas está mirando que hai algunhas que di que non é necesario a súa retirada, sino que son susceptibles de recuperar, de tratar e de recuperar. E as que non quede máis remedio, pois haberá que cortalas. E co tema das avispas en Aspanés, comentei na comisión que temos a empresa esta que traballa para a Xunta que teñen o proxecto piloto da Xunta de Galicia, hai a empresa SEAGA que vai colocar entre elas ali mesmo 140 trampas para toda a problemática esa, e ese é un dos puntos que teñen situados. Non teño nada máis. Sí, porque o do Parque Biosaludable é un rogo e non teño nada máis. Bueno, pois entón queda o da licencia para un ascensor que piden os da comunidade de propietarios do número 29 de Marqués de Figueroa, que levan máis dun ano esperando por esa licencia. A ver, se queres contestar, ou se non lle contesto eu, a ver, habría que comprobar, porque é moi raro que poida, o sea, ainda que se leva retraso, é moi raro que haya tanto retraso. O que está ocurrindo en moitas ocasións, e tamén hai que comprobalo, se lle pode comprobar e despois se lles dá contestación, pero hai moitas veces que se fan requerimientos que tardan moito en contestarse. E eu non sei, pero sei que había 2 casos de 2 ascensores que tardaron algo así como 7 ou 8 meses en contestar os requerimientos, os técnicos que estaban facendo. Entón, ao mellor, comprobaremos se este é un dos casos e se lles comentará tamén. Pero é moi raro que casos de ascensores leven tantísimo retraso. Se comprobará tamén, Falta o tema da reposición de árbores no Parque 25 de Xullo, as escaleiras de acceso ao Parque do Pallaso. Sí. Tiñan pensado cando, e tamén faltaba, que apague yo, tamén faltaba el punto de luz en el túnel de Pamperlío hacia San Valentín. Era un rogo, sí, pero... Bueno. Se toman notas dos rogos. Bueno, espera. Casualmente, 2 meses e un día. Teño a foto aquí desas baldosas, 29 de febreiro. E outra, esa sabe vostede, non eran 3 meses, pero 2 meses, e aparte, lembrarase vostede que lle ensinei, teño 3 vídeos de Marqués de Figueroa, días distintos, unhas veces funcionan unhas, outras veces funcionan outras veces non funciona ninguna. Pero, bueno, seguiremos facendo vídeos. E eu seguirei pasándollos á empresa e eles me dirán que están amañados. Mire, unha pregunta. O do amaño das escaleiras do acceso ao Parque do Pallaso son estas que suben? Vale, esas Pirámide de Egipto, faraónica esa. Sí, están en previsión, vale. Bueno, pois non quedan máis asuntos e rogos dos grupos. Damos por finalizado o pleno e damos a palabra que hai solicitada. Bueno, hai 2 palabras solicitadas. Entón, primeiro é Carlos Amado.